Pois moi boa tarde a todos e a todas e benvidos e benvidas a esta sesión ordinaria do Pleno do Excelentísimo Concello da Coruña, tanto a xente que está hoxe con nós na sala como a todos aqueles que nos seguen a través do streaming. Non hai micrófonos. Solo no voso grupo. Bueno, pois vamos a ver si arreglamos isto entonces. Vale. Van colocando os micrófonos mentres podemos iniciar a parte resolutiva na aprobación das Sí, hai que firmar todos aí. As actas, os borradores das actas das sesións extraordinarias do 1, 12 e 29 de agosto. Non sei se hai algunha mención ou algunha corrección. Pois aprobamos entonces as actas. Asunto 1, comunicacións de alcaldía. Sí, como lamentablemente xa é costume neste salón de plenos, antes de comezar cada sesión ordinaria gardamos tantos minutos de silencio como mulleres víctimas da violencia machista dende o anterior pleno ordinario. Neste caso, temos tres víctimas da violencia machista as que honrar. Se trataría de Flori, de 32 anos, de Esplugues de Llobregat, en Barcelona, a da Graciela Benítez Colmar, de 34 anos, Ibiza, e MBM, de 32 anos, Arévalo. Serán, polo tanto, 3 minutos de silencio. Moi ben, moitísimas grazas. Área de Alcaldía, toma de coñecemento do decreto de 9 de setembro de 2016 polo que se modifica a composición da Comisión Especial de Reforma do Regulamento Orgánico Municipal e do Regulamento Orgánico de Participación Ciudadá. Asunto número 3, toma de coñecemento do decreto de 15 de setembro de 2016 sobre constitución da Comisión Informativa Especial de Remunicipalización da Rede de Bibliotecas Municipais e composición desta. Moi ben, moitas grazas, señor secretario. Asunto número 4, de área de Administración, aprobación inicial da Ordenanza Fiscal de Contribucións Especiais para a ampliación do Servizo de Extinción de Incendios do Concello da Coruña e o expediente número 5, o número 5, expediente ND 1/2016, de declaración de non disponibilidade de créditos. Sí, tal como se acordou na comisión de voceiro, os asuntos 4 e 5 terán tratamento conxunto e a votación será, evidentemente, de xeito separado. Ten a palabra a señora Bieito. En primeiro lugar, boa tarde a todos e a todas, os que estamos presencialmente hoxe neste pleno e aos que nos siguen habitualmente tamén por streaming. En primeiro lugar, o asunto 4 trata do acordo da aprobación inicial da Ordenanza Fiscal de Contribucións Especiais para a ampliación do Servizo de Extinción de Incendios do Concello. Proxecto que xa foi ditaminado favorablemente polo TEAM e que foi aprobado en Xunta de Goberno e finalmente tamén ditaminado favorablemente pola Comisión de Facenda do 4 de outubro. A contribución especial é un ingreso tributario que ten por obxecto financiar proxectos vinculados á ampliación do servicio de extinción de incendios e estes proxectos son os que se recollen no anexo de investimentos do orzamento todos os anos previamente á súa execución material. Os proxectos a financiar este ano son a adquisición de equipamentos para o ximnasio, sistema de mantemento de lavado e secado de traxes de intervención, sistemas de detección automática, ampliación da central de telecomunicacións e sistema de videovixilancia, así como adquisición tamén de material de rescate, de equipos de protección individual, suministro e instalación de hidrantes e a compra dunha embarcación e dun vehículo de altura. Os suxeitos pasivos destas contribucións especiais son as compañías de seguros que desenvolven a súa actividade no termo municipal, xa que se entende que esta ampliación de servizo de extinción de incendios tende a reducir tanto a sinestralidade como o coste dos danos, o que termina beneficiando ás entidades aseguradoras. A contía máxima que se pode financiar con cargo ás contribucións especiais é dun 90%, de xeito que o restante 10% como mínimo pode financiarse polo Concello, ben con cargo a recursos propios ou, como sucede neste caso, con cargo a préstamo. Polo tanto, a base impoñible deste tributo está constituída como máximo por ese 90% do custe que o Concello pode soportar pola ampliación do servicio de extinción de incendios, custe total previsible que se calcula sempre con anterioridade á execución material das obras ou servizos. En concreto, o importe das contribucións especiais para o 2016 vén determinado por unha porcentaxe que é do 5% sobre esas primas de seguros recadadas polas compañías de seguros no ano anterior nos conceptos de seguros de incendios e multirrisco. Esta se distribúe tamén de forma proporcional entre elas. Esa cantidade se recada a través da xestora de conciertos para a contribución aos servicios de extinción de incendios, que actúa en representación das compañías e coa que o Concello ten un concerto de colaboración asinado no 2012 e prorrogado anualmente hasta esta data. O importe desa recadación por primas de seguros no exercicio 2015 foi de 899.834 euros con 46 céntimos, unha cantidade inferior á que se consignou inicialmente no orzamento, que ascendía a 930.500 euros, xa que a estimación se fixo en base a importes de exercicios anteriores. Para compensar esta cantidade de diferencia, 30.665 euros con 54 céntimos, desde Seguridade Cidadá se propuso un reaxuste dun dos proxectos que é o correspondente a equipos de protección individual por esa cantidade. Isto supón que nese proxecto se varían as porcentaxes financiadas con cargo a contribucións e con cargo ao préstamo. Deste xeito, a cantidade global de financiamento dos proxectos queda en 1.003.223 euros con 35 céntimos, dos que 899.834 euros con 46 corresponden a contribucións especiais e 103.388,89 os financia o Concello con cargo ao préstamo. Igualmente, o segundo punto de orde do día ten que ver en relación con ese reaxuste, xa que é necesario un acordo de declarar non dispoñible ese crédito polo importe da diferencia entre o consignado e o efectivamente recaudado. Con respecto a ese proxecto que se veu reaxustado, de forma que non se poda acordar ni transferencias, nin outras autorizacións de gastos, nin incorporacións. Nada máis. Gracias. Moi ben, moitas grazas, concelleira. Ten a palabra a señora Veira. Boa tarde. En primeiro lugar, quería saudar as persoas presentes neste salón de plenos e as que nos seguen por streaming e, por suposto, tamén os compañeiros e compañeiras da corporación. Estes asuntos, 4 e 5, que se tratan conxuntamente, porque evidentemente non se podería entender o un sin o outro, pois tratan da habitual aprobación inicial da Ordenanza de Contribucións Especiais para ampliación do Servizo de Extinción de Incendios do Concello da Coruña, sobre o que non hai moito que comentar, pois a través destas contribucións especiais o Concello prevé, como é habitual, realizar diversos investimentos no servizo de extinción de incendios, como equipamentos, equipos de protección individual, compra de vehículos, etcétera. A única novidade que se dá neste orzamento de 2016 é que se recollía unha previsión maior de ingresos, polo que corresponde axustar as cifras dos investimentos un pouco á baixa. A este respecto, por parte deste grupo municipal non temos nada que alegar e, polo tanto, votaremos a favor. Nada máis. Moi ben, moitas grazas, señora Veira. Polo Grupo Socialista, señor García. Gracias, señor alcalde. Bueno, saludar a todos los presentes, al público que nos acompaña, a la gente que nos ve por streaming. Sobre este particular, el Grupo Municipal Socialista va a votar de manera favorable. Solamente destacar que en la Comisión de Hacienda hicimos una pequeña mención a que nos hubiese gustado tener conocimiento del informe de los servicios que justificaban las distintas inversiones realizadas, simplemente por conocerlo y por poder tener una opinión sobre el particular. En cualquier caso, entendemos que se habrá hecho con la profesionalidad que les caracteriza, pero en cualquier caso sería bueno que para futuras esa información fluyera de cara a los grupos, toda vez que tenemos que aprobar en el Pleno el aplicativo de los fondos para ese fin. Gracias. Moitas grazas, señor García. Por Grupo Popular, señor Gallego. Bueno, buenas tardes a los representantes de los medios de comunicación, a los vecinos que nos acompañan, especialmente a los socios del Círculo de Artesanos, que a día de hoy siguen sin cobrar su convenio, a los miembros de la corporación y a los que nos escuchan por streaming. Hoy traen al Pleno la aprobación de 1 millón de euros, 899.000, como dijo la concejala, de aportación de UNESPA y 103.000 euros municipales, correspondiente a las contribuciones especiales para el servicio de extinción de incendios incluidas en el presupuesto de 2016 y la declaración de no disponibilidad de 30.665 euros, al ser menor la aportación del consorcio de seguros sobre lo presupuestado por la marea. Anunciamos nuestro voto favorable, esperando que se ejecuten estas inversiones, que no se paralicen como el resto de las incluidas en el presupuesto municipal. Esta aportación, por cierto, es fruto del convenio firmado por el anterior Gobierno municipal el 26 de noviembre de 2012, que establece que UNESPA aporte cada año para las contribuciones especiales un 68% más con respecto al anterior convenio firmado por el anterior bipartito municipal. Es decir, el Gobierno municipal popular negoció y firmó un convenio con una mejora muy importante de la financiación. Entre 2012 y 2015, la inversión aprobada por el Partido Popular en los presupuestos municipales para reforzar, renovar y mejorar el equipamiento del SEIS fue de casi 4 millones de euros, es decir, destinamos un 51,5% más que el bipartito, que destinó 2,64 millones. En los 4 años del Gobierno popular se realizó una inversión de 1 millón de euros en obras de ampliación del edificio de Agrela, que incluyeron un nuevo centro de control de emergencias y la nueva unidad de prevención e investigación de incendios, además de la construcción de un nuevo garaje para vehículos de bomberos, y se modificaron las vías de salida del parque para mejorar la llegada de los vehículos. También creamos la unidad especializada en rescates en litoral y multiplicamos por 5 las horas que destinan los bomberos a labores de prevención. También se reforzó la elaboración y participación en los dispositivos de seguridad y emergencias en todos los eventos deportivos y espectáculos al aire libre y protocolos de actuación para riesgos químicos y alertas meteorológicas. En resumen, se apostó por la modernización de las instalaciones y del material, por la formación activa y continua del personal del SEIS y por la incorporación de las nuevas tecnologías y de nuevo equipamiento. Por lo tanto, como ya he dicho, cuenten con nuestro voto a favor, pero lamentamos que la Marea no apueste por los servicios de emergencias más allá de las contribuciones especiales qué es lo que sucede cuando el concejal de la Marea encargado de la seguridad ciudadana, es decir, el alcalde, solo le dedica una hora a la semana a una responsabilidad que debería contar con un concejal a tiempo completo. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Bieito. Bueno, simplemente aclararlle ao señor García que estes proxectos veñen propostos, por suposto, desde o Servicio de Extinción de Incendios e se conteñen todos os anos no anexo de investimentos. Igualmente, o reaxuste en un dos proxectos foi proposto polo servicio e en función das súas necesidades e nada máis. En canto a todo, bueno, a retaíla de avances que se conseguiron con Servicio de Extinción de Incendios, efectivamente, e nós seguimos nesa liña e, por suposto, o demostramos traendo esta ordenanza de contribución especial. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Non sei se os voceiros queren utilizar a segunda quenda de intervencións. Señor García. Gracias. Vou usar el segundo turno no para referirme al asunto en cuestión, sino para trasladarle de parte del portavoz una solicitud que es transmitirle la solidaridad del Grupo Municipal Socialista al país de Haití, el país más pobre del mundo, por la reciente catástrofe natural acaecida en el mismo, del huracán Matthew, que dejó un rastro de desolación y más de 1.000 víctimas. Sería de agradecer que por parte del alcalde de ese ayuntamiento se caracterizó siempre por hacer muestras de solidaridad sobre el particular. Hay una serie de ONGs especializadas en rescate internacional en la ciudad solicitando fondos para envíos de material de emergencia y de sostenibilidad para las familias que se quedaron sin nada. Que en algún momento tuviese usted a bien analizar esta posibilidad, contaría con el apoyo del grupo. Muchas gracias. Moi ben, moitas grazas, señor García. Tomamos nota do sinalado e creo que podo expresar a solidaridade de toda a corporación municipal co pobo haitiano. Señora Gallego. Por supuesto, totalmente de acuerdo. Y ya que hablamos de seguridad ciudadana, me gustaría trasladar de nuevo la preocupación ciudadana por el tema de la seguridad ciudadana y la escasa presencia de la policía local en la calle, porque se ha eliminado la policía de barrio con su efecto disuasorio, una de las principales herramientas para la prevención. Los vecinos de Pescadería, de Orzán, de Los Cantones, protestan por la supresión de este, también del dispositivo especial de ocio nocturno que estaba establecido, y simplemente lo que queremos decirle al señor Ferreiro y al Gobierno municipal es que escuchen a los ciudadanos, que les hagan caso, que recuperen la policía de barrio, que recuperen el dispositivo de control del ocio nocturno y, desde luego, que yo entiendo que la alcaldía necesita mucho tiempo, es mucho trabajo, y si no tiene tiempo suficiente para dedicar a la seguridad ciudadana, pues que lo deleguen a otro concejal. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Bieito, non é obrigatorio, si non ten nada que aíngadir. Que decirlle á señora Gallego, estamos tratando de contribucións especiais e, por suposto, claro que velamos porque a seguridade cidadana este cuberta na cidade e por eso traemos tamén hoxe unha moción. Moi ben, moitas grazas. Procedemos, en consecuencia, á votación dos asuntos. Asunto número 4, aprobación inicial da ordenanza fiscal de contribucións especiais para ampliación do servicio de extinción de incendios do Concello da Coruña. Votos a favor da aprobación. Moi ben, queda aprobado. Asunto número 5, expediente ND 1-2016 de declaración de non dispoñibilidade de créditos. Votos a favor. Moi ben, pois queda aprobado tamén por unanimidade. Moitas grazas, señor secretario. Asunto número 6, aprobación inicial do expediente de modificación do estado de gastos do orzamento 2016. M2 2016. Moi ben, tal e como se sinalou tamén ou se acordou na comisión de voceiros, os asuntos 6, 7 e 8 serán tratados en conxunto, aínda que votados por separado. En consecuencia, tamén se acordou pois aumentar un pouco o tempo de exposición, aínda que, en fin, a norma da casa é que sempre hai certa flexibilidade no tempo, no? En todo caso, pois, creo que con 6 minutos, en principio, que foi o que acordamos, debería ser suficiente. Ten a palabra a señora Veira. Sí. Certo, ten a palabra o señor Sande. Boa tarde a todos que nos seguen de xeito presencial ou a distancia. Bueno, como ben decía o señor alcalde, tratarei de explicar brevemente os tres asuntos, non, que non deixan de ser, bueno, teñen ese nexo de ser modificacións orzamentarias. Por outro lado, creo que bastante sinxelas, e quizáis non sexa suficiente ou non sexa necesario tanto tempo. O primeiro dos casos, o M2/2016, non? Trátase dunha modificación orzamentaria para materializar adecuadamente a achega que o Concello vai realizar a favor da entidade pública Red.es, adscrita ao Ministerio de Industria, para o desenvolvemento do programa de cidades intelixentes, non? No que a nosa cidade, a Coruña, foi seleccionada. O convenio dispón que o 50% desa achega realizarase a través da tramitación anticipada nun prazo de 3 meses da sinatura do convenio de colaboración e a metade restante no exercicio 2017. A modificación orzamentaria está xustificada porque no momento en que se aprobou o orzamento o Ministerio aínda non tiña pechada esa convocatoria, aprobada con posterioridade, e o Concello recolleu esa achega no capítulo 6, polo tanto, investimentos, pero no convenio de colaboración determínase que eses investimentos os realiza directamente Red.es, realizando, polo tanto, as compras de xeito centralizado, e a achega ten que realizarse a través do capítulo 7, como transferencia de capital, para que se proponga este pleno a aprobación, polo tanto, dese proxecto de expediente de modificación, que en esencia consiste en unha baixa por anulación de crédito por importe de 68.092,05 euros e, evidentemente, o crédito extraordinario polo mesmo importe. E, igualmente, como o crédito cuxa baixa se propón está financiado con préstamo, procede a realizar un cambio da fonte de financiamento de forma que se liberen recursos propios para financiar o crédito extraordinario do capítulo 7. Isto, xunto coa previsión de achega do 50% restante en 2017, fai que se prevea tamén a correspondente modificación no anexo de investimentos e no seu financiamento, así como no anexo, polo tanto, de subvencións nominativas. O asunto 7, o segundo punto, polo tanto, dos tres que imos tratar, solicita autorización de transferencias de crédito pertencentes de novo a distintas áreas de gasto, ou pertencentes a distintas áreas de gasto, neste caso son dúas, teñen que ver con emendas do Grupo Municipal Socialista, un modificativo que comprende 5 transferencias de crédito positivas e dúas negativas, e diríamos que ten dúas partes que son as que vou a tratar de describir, non? Que modifican máis en concreto os anexos de investimentos e os de subvencións nominativas. O primeiro é unha transferencia negativa ao Servizo de Museos Científicos na aplicación 50 3331 62700, apartado creación e desenvolvemento de laboratorios de innovación na divulgación científica, cun importe de 300.000 euros. Había, diríamos, unha falta de correspondencia co concepto das cuantías e para unha correcta e adecuada execución do proxecto, o servicio propón executalo con cargo a distintas aplicacións. O segundo caso, digamos, dentro deste asunto 7, o Servicio de Cultura ofrece unha transferencia negativa nunha das aplicacións, na aplicación correspondente ao Consorcio para a Promoción da Música, por valor de 100.000 euros e unha positiva na aplicación de convenios nominativos con destino á entidade Amigos de la Ópera. Como saben, a través desta cuantía, deste importe de 100.000 euros, se permitiu a produción da única ópera enteiramente representada da programación lírica, o Falstaff de Verdi, e pola axilización administrativa, o pago directo pola propia relación existente entre o Consorcio para a Promoción da Música e Amigos da Ópera, entendeuse desde o Servicio de Cultura que era preferible esta fórmula. O último caso, o asunto 8, referido a INCE, non? A aprobación inicial da modificación do orzamento de INCE 2016, como xa foi, diríamos, narrado e deliberado con membros de outros grupos municipais, respectivamente no Consello Reitor con data 2 de setembro, na Xunta de Goberno Local 30 de setembro e a Comisión de Facenda do 4 de outubro, pois é unha transferencia de crédito tamén bastante sinxela, non? Hai en diversas aplicacións do capítulo 6 do seu orzamento, contémplase 59.000 euros en concreto, que non se van materializar este ano e que se consideran necesarios para atender e reforzar a programación cultural do Instituto Municipal. E aquí sería un pouco, digamos, a parte bastante resumida dos tres aspectos, dos tres asuntos que en síntese son esto. Sí, por parte de este último asunto, por parte do Grupo Popular, presentouse unha emenda de anulación, en primeiro lugar, anulacións de transferencias de crédito positivas por importe total de 21.000 euros, Sería anulación da transferencia positiva partida 334-22602, publicidade e propaganda por importe de 6.000 euros, e anulación transferencia positiva partida 334-22799, outros traballos realizados por empresas e profesionais por importe de 15.000 euros. E, á súa vez, incrementar na mesma cuantía, é dicir, 21.000 euros, transferencias de crédito positivas, na partida 334-22796, servizos, empresas e profesionais, Teatro Rosalía, en 10.000 euros, é dicir, pasar de 8.000 euros a 18.000 euros e incrementar a transferencia positiva 334-22797, servizos, empresas e profesionais Forum, en 11.000 euros, é dicir, pasar de 10.000 euros a 21.000 euros. Esta emenda, pois entendo que non foi aceptada, non, polo goberno municipal, co cal pois, pasará a votar, non, e a debatir conxuntamente e a votar antes da votación do asunto número 8. Agora sí, ten a palabra a señora Veira. Ben, pois 5 meses despois da aprobación do orzamento, 2 meses despois do primeiro modificativo de crédito que resultou rexeitado en pleno e o que semella que a Marea Atlántica renunciou, estamos de novo diante de dous novos modificativos de crédito e dunha nova modificación do orzamento do IMCE. Estamos modificando o orzamento de 2016, mais eu quixera poñer o acento en que neste momento tiñamos que estar falando do orzamento de 2017, senón da súa aprobación inicial, cando menos debíamos estar poñéndonos de acordo para a súa configuración e aprobación. Sobre o contido dos modificativos, pouco hai que comentar, non? Xa que o M2 2016 non é máis que rectificar un erro do orzamento que recollía no seu capítulo sexto a cantidade correspondente ao pagamento da achega á entidade pública empresarial Red.es, cando debería terse recollido no capítulo sétimo de transferencias de capital. Polo tanto, ao tratarse dunha corrección de erros, votaremos a favor desde este grupo municipal. No que ten a ver co M3 2016, aparte de vermos como non se está apenas executando o orzamento, e xa non falo só pois do que se do que se ten gastado, sino do que se ten comprometido, non? Porque apenas hai gasto comprometido, pois non percibimos máis que unha intención puramente xestual do goberno local de facer achegamentos ao Grupo Municipal Socialista, executando aquelas emendas introducidas horas antes da aprobación do orzamento, non? Unha metodoloxía ou un modus operandi que no seu día criticamos e cuxa aplicación non imos apoiar, porque ademais, como digo, non vemos nada máis que este achegamento, porque se ben non nos opoñemos, porque son proxectos, bueno, que poden supoñer a modernización dos museos coruñeses, o certo é que nos entendemos que poderían executarse igualmente sen esta modificación orzamentaria, porque ao fin e ao cabo é pois darlle forma ou concretar a partida que xa figuraba como proxectos complexos, non? A maiores figura unha retirada de 100.000 euros ao Consorcio para a Promoción da Música, co que se tiña pensado financiar a programación lírica organizada por Amigos de la Música, non? Que finalmente pois se paga directamente desde o Concello, unha modificación que tampouco entendemos pois como sustancial, non? En resumidas cuentas, ou en resumidas contas, mellor dito, unhas modificacións orzamentarias pouco sustanciais comparadas coa que veu a pleno en agosto, que se deixou aparcada no seu momento, sin facer ningún só movimento para rectificar aquilo que se lles criticou naquel momento, cando menos desde este grupo municipal, non? E lembro aquela falta de investimento en Santa Lucía e a falta de compromiso coa necesaria fiscalización da compañía de tranvías, non? Canto ao modificativo do IMCE, trátase simplemente de aumentar un chisco algunhas partidas de publicidade da programación cultural e dos servizos realizados nos recintos culturais, polo que non nos imos opoñer e votaremos a favor. No entanto, sí que nos gustaría ver como no vindeiro orzamento e no vindeiro ano vai gañando máis peso a programación cultural do IMCE. Queremos ver como vai desaparecendo pois esa vampirización que viñamos vivindo nos últimos anos do orzamento do IMSE por parte das festas. Queremos máis programación cultural, máis aló das festas, que creemos que, bueno, é o que precisa a cidade, non? O IMCE é máis que as festas, a cultura é moito máis que as festas, non? E, como digo, pois traen hoxe a pleno modificacións insubstanciais do orzamento mentres aparcamos o de agosto e mentres non estamos falando do orzamento de 2017, non? E creemos que vai sendo hora, porque quedan tan só 3 meses para acabar o ano. Nada máis. Moi ben, moitas grazas, señora Veira. E polo Grupo Socialista, señor García. Gracias, señor alcalde. Bueno, pues por nuestra parte, el Grupo Municipal Socialista también va a apoyar los modificativos, pero queremos hacer alguna puntualización sobre los mismos. Algunas singulares y otras una queja ya repetida, que no porque no nos hagan caso vamos a dejar de hacerla. Entendemos que la insistencia en este caso es preceptiva y por nosotros no va a quedar. En cuanto a los modificativos, nos alegra que el señor Sande implemente los cambios necesarios para que se pongan en marcha los laboratorios de innovación que fueron incorporados en una enmienda a los presupuestos por el Grupo Municipal Socialista. Nos parece importante que se implemente de manera inmediata los fondos requeridos para incrementar la actividad, en este caso, en el ámbito de los laboratorios de innovación, en unos museos científicos que en los últimos tiempos se sentían harto abandonados, cuando son uno de los campos a potenciar por la ciudad, por todos conocidos. También nos parece bien que se implemente el cambio para sufragar los gastos que la ópera fasta de Verdi supuso para Amigos de la Ópera. Por nuestra parte no va a quedar. Echamos en falta que se implementen las peticiones de fondos para el proyecto Ciudad de la Música, que también estuvo incorporado como enmienda socialista en los presupuestos del 2016. Están pendientes transferencias a entidades como la Orquesta Gaos, que están pasando serios apuros y no entendemos la razón de por qué no se aplican los fondos en su momento aprobados. Nos preocupa el dinero que tenemos que aprobar para incorporarnos a un proyecto que destacó el señor Sande como de ciudad inteligente. Es un proyecto que encabeza otra ciudad, entendemos que Zaragoza, del que desconocemos todo. No sabemos exactamente en qué consiste el proyecto, cómo fue concebido, y sobre todo qué implicaciones va a suponer para la ciudad en los próximos años. Siempre que se implica un ayuntamiento en un proyecto de estas características, adquiere unas servidumbres de trabajo, en este caso tecnológicas, que pueden ser complejas. Es un proyecto, además, que entendemos, por lo que leemos en la prensa, porque no tenemos ningún documento sobre el particular, que tiene que ver con el ámbito de la participación ciudadana desde el punto de vista electrónico. Es algo que tampoco se tocó en la comisión de participación, no se informó a los miembros de la misma, que por cierto es una comisión presidida por el Grupo Municipal Socialista, por nuestro compañero Fito Ferreiro. Entonces, es preocupante el que se traiga en este pleno la solicitud de voto para aplicar partidas a proyectos que implican el compromiso de la ciudad con Europa y con otras ciudades que el resto de los grupos desconocemos. Nos gustaría que estas prácticas se eliminaran del día a día, porque, sin duda, posiblemente para este proyecto hubiesen contado con nuestro apoyo, pero nos parece una mala práctica para el presente y para el futuro del ayuntamiento de cara a conseguir fondos europeos el que se actúe de esta manera. No obstante, por la operativa del ayuntamiento, por el importe destacado, como le apuntamos, el Grupo Municipal Socialista va a votar a favor. Moi ben, moitas grazas, señor García. Señor Coira. Muchas gracias, señor Ferreiro. Buenas tardes a los representantes de los distintos medios de comunicación, a los vecinos que hoy nos acompañan y a todos los miembros de la corporación y aquellos ciudadanos que nos siguen por streaming. Hoy se trae al pleno no uno ni dos, sino tres modificativos de crédito. Enhorabuena. Aprobaron el presupuesto del ejercicio 2016 el 23 de mayo y solo 4 meses y medio después han traído a este pleno 6 modificativos, 3 del presupuesto municipal, uno rechazado en el pleno de agosto y 2 hoy, y otros tantos del IMCE, 2 en junio por un importe aproximado de 800.000 euros y el que se trae hoy también. 6 modificativos en 4 meses y medio, de los que, por cierto, aún tienen pendientes de volver a traer el primero del presupuesto municipal, rechazado en el mes de agosto y que estamos esperando que a ver si ustedes, los gobiernos de la Marea o el desgobierno de la Marea, se ponen de acuerdo y son capaces de seducir a los compañeros socialistas para volver a traerlo y aprobarlo. Mientras tanto, los coruñeses esperando. La ejecución de las inversiones no se realiza y lo único que hacemos es pagar nóminas y ejecutar gasto corriente. En lo que se refiere a los modificativos de hoy, sobre el modificativo número 2, se trata de 68.000 euros para atender la cuota del convenio con la entidad pública Red.es, debido a la consecución de fondos SMART. Esto es otro ejemplo de la gestión que hacen ustedes a la hora de captar recursos para esta ciudad. Han conseguido ustedes 2 millones de euros para un proyecto SMART, para repartir entre 4 ciudades y que además se quedará Zaragoza, que es la que lidera y desarrolla este proyecto. Es decir, conseguirán 500.000 euros, prorrateando en fondos después de pagar una cuota de 136.000 euros. Además, la ciudad pasa de los 8 millones de euros conseguidos por el Gobierno Municipal Popular para 14 proyectos Smart City a 500.000 euros para uno solo y compartidos. Todo un acierto de gestión. Es además un ejemplo de lo que sucedió con los 15 millones de fondos FEDER perdidos por las Marea estos hace escasos días. O sea que estamos en un hecho no aislado. Reiteradamente estamos perdiendo oportunidades de captar fondos europeos para esta ciudad, lo cual supondría inversión y creación de empleo. Entre los 7,5 millones perdidos de Smart y los 15 millones de los FEDER, han perdido ustedes para esta ciudad 2,5 millones de euros en año y medio. Desde luego que no es para felicitarles. En lo que se refiere al modificativo M3, no son más que unas migajas con las que intentan hacerle un guiño seductor al Partido Socialista Obrero Español a la hora de cumplir unas enmiendas relativas en concreto al convenio de Amigos de la OPA, que la concejalía lo que propone es que se atienda a través de los fondos de la propia concejalía, cuando anteriormente la propuesta estaba que se hiciera a través del Consorcio de la Música. En lo que respecta al modificativo del INCE, que presentábamos nosotros una enmienda, porque insistimos reiteradamente que no estamos de acuerdo y estamos ya un poco cansados de que se insista reiteradamente en incrementar cuantías destinadas, partidas destinadas a publicidad y partidas destinadas a externalizaciones. Hoy tamén al modificativo un 35% de recursos destinados a publicidad y a externalizaciones. Ya entre los modificativos del INCE de junio proponía incrementar en 669.350 euros el gasto en externalizaciones y publicidad. 661.350 euros de gasto en externalizaciones y publicidad, los que defienden la municipalización de los servicios. Impresionante. Por eso presentamos hoy la enmienda con el fin de anular esta propuesta para aumentar de nuevo el gasto de publicidad y la externalización del INCE. Y proponíamos que se destinaran estos recursos a actividades para realizar en el Teatro Rosalía y en el Fórum. Esperamos, desde luego, contar con el apoyo del resto de los grupos de la oposición ante este nuevo dispendio de la Marea, que ha convertido la inversión con retorno en fiestas en la ciudad en un gasto sin sentido. Ya le dijimos en el pleno de septiembre que tenemos mucha curiosidad por saber cuántos reparos de legalidad tendrán este año. Como ustedes saben, representantes de vecinos, de comerciantes y hosteleros han manifestado reiterada y públicamente su descontento con el resultado de el gasto en fiestas de esta ciudad y de la gestión del INCE que realiza el señor Sande. Este modificativo, estos tres modificativos, lo único que plantean es soluciones parciales a un problema muy grande, que es que hoy por hoy, a 80 días de que acabe el ejercicio, no tienen un porcentaje de ejecución del presupuesto que realmente justifique que ustedes estén gobernando. El 40 y tantos por ciento del presupuesto ejecutado, las inversiones con un porcentaje de ejecución ridículo, y la verdad es que este modificativo, que es poco menos que mover dos partidas, no soluciona el gran problema que tiene el presupuesto del ayuntamiento y el gran problema que tiene la ciudad con su gestión, que no son capaces de ejecutar un presupuesto de 250 millones de euros. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Señor Sande. Bueno, a xestión é algo complexo, non? E ten moitas cousas. Eu creo que os orzamentos de 2017 avanzan e os de 2016 se están executando. Tratarei de responder aos distintos bloques de intervencións, non? Por un lado, a señora Veira falaba, bueno, ou insinuaba, non? Eu creo que non hai alarde de nada, nin oportunismo, non? Nós dependemos, non nos reximos polo que din os informes dos servizos, non? E o Servizo de Museos Científicos parecía preocupado, non? Porque saíse adiante isto e, de feito, o informe é de xullo deste mesmo ano, non? En canto á vampirización das festas, nós pelexamos a diario tamén contra ese concepto e esa programación cultural xa existe, non? De algún xeito se están utilizando as palabras coas que constantemente nos referimos nós ao Grupo Municipal Popular, non? Con respecto ao concepto mesmo de Ince, non? Esa diferenciación, bueno, ou ese convertir Ince exclusivamente en festas, non? Co PSOE coincidimos en que os museos científicos son un organismo de excelencia, pero en ningún momento foi ninguneado por nós, non? E se hai fondos pendentes, se hai informes, pois tamén hai moita controversia, non? Sobre como foron, bueno, aplicadas moitas das enmendas. En calquera caso, si sirve de algo, hai unha actuación en perspectiva da Orquesta Gaos e aprobáronse as bolsas de excelencia musical no Consorcio para a Promoción da Música, non? E Red.es sí que, pois, bueno, é un proxecto, non? Entre outras cousas, de infraestructuras tecnolóxicas que facilitan datos abertos, transparencia, participación, sí que creo que hai información ao respecto, non? Falouse tamén dos modificativos anteriores, non? Como se aquí nós fósemos unha especie tamén de vampiros ou de adictos aos modificativos. Casi todos eran incorporacións de remanentes, recoñecementos extraxudiciais, creo que cuestións sobradamente xustificadas, non? Logo non sei se o señor Coira ten dotes de adivino en cuanto ao destino dos cartos en Zaragoza, non? E esas presuncións sobre red.es, pero bueno, mellor ten máis información da que temos nós, non? En calquera caso, sí informarlle que as externalizacións das que fala son contratacións artísticas comúns das que el, eu e calqueira cidadán disfrutamos e que son a fórmula habitual, non? De contratación, digamos, cultural e no que se refire ademais a espectáculos, neste caso vinculados, non? A festas, non? En canto á emenda, que antes prácticamente non mencionei, non? Efectivamente, había, bueno, eu creo que se está determinando, se fai unha emenda, eu diría, de entrada, con arrogancia, evidentemente non con aplomo nin lucidez, e desde fora da institución, polo tanto, descoñecendo o seu funcionamento, non? Funcionamento que aplica ademais esa idea, non, de que exclusivamente o Rosalía sería ese lugar de prestixio, ao que non ninguén acude, claro. O aniversario do Fórum que se escoita nunha comisión de Facenda permite incrementar a partida tamén, non? Publicidade parece sempre unha externalización, nos esquecemos de que hai uns folletos de programación bastante útiles, non? Habituais, mensuais, que son de entrada uns 3.000 euros e que hai necesidades regulares e que hai unha estabilidade e unha necesidade de publicitar esa programación, non? Desde aquí, sempre, como sempre, afear esa tentativa de desmitificación que sempre falta ou descoñece a verdade, non? E que hai moitas contratacións no que queda de ano e, ademais, e xa mencionamos moitas veces, o espolio económico, non exercido sobre a institución foi significativo, non? Se fala en moitos saraos e en moitos lugares, non, de las fiestas del Rosario, del rally de non sei que, todo ten custes, non? E poden explicarse, non? O Rosario, eludindo, digamos, a programación relixiosa son máis de 6.000 euros, o rally desta fin de semana son máis de 2.000 euros, digamos, esas pequeñeces que van sumando, non? E que parece que eses 59.000 euros son como unha cantidade inapropiada e froito dunha análise absurda, non? En canto a IDUS, está ben, non? Esto de é destas cousas que non se pode facer unha lectura partidista, non? Porque hai concellos que están dentro ou fora, non? E de todas as cores políticas. Pero sí que estaría ben recordar tamén, non? Xa que estamos en datas recentes, non? Ou posteriores ás eleccións, a falta de compromisos e investimentos da Xunta de Galicia na cidade desde que vostedes están na oposición, non? Ogallá agora coa presencia do señor Fernández Prado teñan unha influencia positiva, amosen e mude algo disto, non? Porque o certo é que esa xestión depredadora, non, que se exerceu durante estes meses non deixa de ser un ninguneo da cidade e ben podía mencionarse que unha sabotaxe pola súa parte, non? Favorecendo desa maneira pois un goberno que exclúe a unha cidade significativa, non? Que todos queremos por outro lado. Grazas. Moi ben, moitas grazas, señora Veira. Non sei se quere usar a segunda quenda, non, señor García. Nada, brevemente, gracias, señor alcalde. Señor Sande, reiterarle que Estaría bien que hubiese hecho algún alegato a por qué desconocemos el contenido del proyecto de red.es, es decir, no sabemos nada de él, no sabemos en qué se concreta, qué implicaciones va a tener para el ámbito tecnológico del ayuntamiento, cómo va a incorporar la participación ciudadana, a través de qué tecnologías y cómo, lo que va a suponer para los próximos años en modificación de procesos de trabajo internos del ayuntamiento. Esto estaría bien que nos aclarase cómo nos va a dar cuenta de esto, toda vez que le vamos a apoyar en el Pleno la incorporación de los fondos para el proyecto. Entendemos que es lo coherente, en este caso, dar cuenta de un proyecto que además es tan transversal para toda la ciudad y que va a implicar tantos cambios en la manera de participar de los ciudadanos, ¿no? Ya no le pedimos que nos den cuenta en la comisión de participación, porque hasta el momento, teniendo oportunidad, no lo han hecho. Pero bueno, en cualquier caso, en su participación sí que nos podría decir cómo nos van a informar del proyecto. Gracias. Muchas gracias, señor García. Señor Coira. Señor Sande, yo creo que ustedes han creado, no solo con la Xunta, sino con muchas administraciones, situaciones de bloqueo en proyectos de inversión que ya estaban encauzados. Y, evidentemente, si alguien pide la ejecución del presupuesto del ayuntamiento, se echa a temblar. Ustedes responden ante los coruñeses de ejecutar su presupuesto y la Xunta responde ante los coruñeses también de ejecutar sus inversiones. Pero, evidentemente, en algunos casos es necesaria la colaboración entre administraciones y ustedes, por un interés absolutamente partidista y no en beneficio de los coruñeses, bloquean proyectos de inversión con diferentes administraciones. Yo le pediría, insisto, tanto a la Marea como al Grupo Municipal Socialista, que están ahí intentando ponerse de acuerdo para ver si son capaces de aprobar unas ordenanzas fiscales que ya tenían que estar negociadas, que ya tenían que haber pasado por las comisiones, de aprobar un presupuesto para el 2017, a ver si somos capaces de aprobar algún día antes de que acabe el año la cuenta anual del ejercicio 2015, que ya tenía que estar mandada al Tribunal de Cuentas el 1 de octubre y estamos a 10 de octubre y ese documento también está sin aprobar, y que no hicieran víctima a los coruñeses de sus disputas, ¿no? A ustedes, por lo visto, les mandan un correo el jueves o viernes pasado para ver si se ponen de acuerdo para negociar las ordenanzas fiscales, y ustedes lo que responden, por lo que aparece en la prensa, es que, bueno, que les parece algo inoportuno, que tiene única y exclusivamente una finalidad mediática y que no les gusta este tipo de relación. Pónganse de acuerdo de una vez, sedúzcanse el uno al otro, busquen la manera y, por favor, no hagan a todos los coruñeses víctimas de su incapacidad de llegar a acuerdos, porque mientras ustedes no son capaces de llegar a acuerdos, los coruñeses vemos que cuando quedan 80 días, como decía antes, para que acabe el ejercicio, solo se ha ejecutado el 45% del presupuesto. De 125 millones que se han gastado, 100 millones corresponden únicamente a nóminas y a gasto corriente. Pero si vamos a analizar el capítulo 6 y el capítulo 7 de inversiones, esto ya es absolutamente escandaloso. Se ha ejecutado del capítulo 6 única y exclusivamente el 11%. De 43 millones de euros se han ejecutado 4,8 millones. Del capítulo 7, de 18,2 millones, se han ejecutado únicamente 640.000 euros. Y estamos hablando del capítulo 6 y capítulo 7, que es inversión directa en esta ciudad y que genera empleo, inversión y obras necesarias para esta ciudad y que además están en el presupuesto. Tienen sin ejecutar, en resumen, más de 56 millones e, insisto, solo quedan 80 días para que acabe el ejercicio 2016. La tasa de paro sigue aumentando. Ustedes se creen que no influye para nada el que el ayuntamiento deje ejecutar más de 61 millones del capítulo 6 y 7 y además se permiten el lujo de perder y renunciar a 15 millones de fondos europeos. Ustedes saben con todo esto la cantidad de horas de trabajo y de empleo que se habría creado, la cantidad de inversión, de consumo de equipamientos y de materiales que habría tenido esta ciudad. Pues deberían saber que mucho. Seguro que eso mitigaría el incremento en 1.600 personas del paro, según la última encuesta de EPA que hemos tenido en el último año. Les pido, insisto, responsabilidad, ejecuten el presupuesto y, por favor, el presupuesto del 2017, aún no sabemos nada y vamos a acabar como con el 2016, aprobándolo en el mes de mayo. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Coira. Señor Sande. Sí, moi breve. No que comentaba o señor García, pois evidentemente tanto participación como alcaldía ou quen corresponda vai activar esa canle de información e terán información sobre red.es. Canto que decía o señor Coira, claro, é un pouco complicado, non?, vivir a base de rumores de prensa, de chascarrillos. Nós aquí vimos a falar de outras cousas, non?, de xestión e, bueno, e un pouco a informarlles do que acontece e que parece que non, como non estudian, pois non parece que non me pon exemplos, por exemplo, de desavenencia con outras administracións, non? Recordemos que vostedes que tanto alardeaban, non, das súas negociacións pola Copa da ACB ou pola regata, proxectos seus, non, según as súas palabras, aínda que xestionamos enteramente nós, pois coincidiremos que é bastante peculiar, non?, que a Xunta de Galicia se desentenda totalmente deles, non?, sobre todo habendo participación, como era o caso da regata no pasado, non? En canto ao presuposto, non se preocupe, non?, se está executando e se vai executar. Grazas. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación dos diferentes puntos da orde do día, dos 6, 7 e 8. Asunto 6, aprobación inicial do expediente de modificación do estado de gastos do orzamento 2016, M2 2016. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada inicialmente. Asunto 7, aprobación inicial do expediente de modificación do estado de gastos do orzamento 2016, M3 2016. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. En canto ao asunto número 8, aprobación inicial da modificación do presuposto do INCE 2016, en primeiro lugar, procederemos á votación da emenda presentada pola concelleira Lucía Canaval en representación do Grupo Municipal Popular. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Prodúcese un empate, non? Co cal haberá que votar novamente. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Pois en virtude do voto de calidade do presidente queda rexeitada a emenda. Por lo tanto, a votación sobre o asunto será con respecto á redacción inicial deste asunto número 8. Votos a favor da aprobación inicial. Votos en contra. Pois quedan aprobados os asuntos 6, 7 e 8. Señor secretario. Asunto número 9, medio ambiente, solicitud da Xunta de Galicia de iniciación do procedimento de declaración das illas de San Pedro como espazo natural de interese ENIL. ENIL. Moi ben. Ten a palabra a señora García. Sí, hola, boas tardes. Traio a este pleno da Concellería de Medio Ambiente un asunto que retoma xa un expediente do pasado, que é a declaración como espacio natural de interés local das illas de San Pedro, o arquipélago do Portiño. En concreto, o que se somete a votación e acordo por parte deste pleno é, por un lado, solicitar á Consellería de Medio Ambiente da Xunta de Galicia a iniciación do procedimento de declaración das illas de San Pedro como espacio natural de interese local, de acordo coa Lei de Conservación da Natureza, e, por outro lado, sometemos tamén a votación e acordo por parte deste pleno o compromiso formal do Concello de poñer en práctica as medidas precisas para a conservación dos valores naturais que motivan a declaración, así como elaborar o correspondente plan de conservación e de uso público deste espacio. Temos que decir, como xa se vén desprendendo da miña intervención, que os espacios naturais de interés local son eses espacios naturais protexidos que son competencia municipal, pero que veñen declarados pola autoridade autonómica, a Xunta de Galicia, a Consellería de Medio Ambiente. Entonces, o que estamos pedíndolles agora mesmo é que reinicien o proceso de declaración que quedou paralizado en 2011 por falta de tramitación, non? Que fixo que esa declaración provisional do espacio protexido das Illas de San Pedro pois caducara e agora mesmo pois estea sen efecto. Así que, bueno, como xa todos os grupos teñen un expediente, despois desenvolveremos un poquiño máis este tema. Moitas grazas, señora García. Ten a palabra a señora Veira. Sí, pois no caso do procedimento de declaración das Illas de San Pedro como espazo natural de interés local, pois manifestar o que manifestamos na propia Comisión de Medio Ambiente, que o noso voto será favorable, e tamén, bueno, sinalar animar o goberno municipal a que pois intente o mesmo procedimento con outros espazos naturais do Concello da Coruña. Nomeamos naquela Comisión de Medio Ambiente. Concretamente o espazo da Torre de Punta Arminia como un espazo moi rico non só en patrimonio material ou físico, sino tamén en patrimonio inmaterial a conservar, non só o medioambiental puramente físico, sino tamén pois todo o que ten a ver coa toponimia desa zona, que sería pois algo interesante a conservar e preciso, porque é dos poucos pois espazos verdes libres que temos na cidade, non? E simplemente pois dar o noso apoio a esta iniciativa e agardar que prospere, como non. Nada máis. Moi ben, moitas grazas, señora Veira. Señora Neira. Gracias, señor alcalde. Pues desde el Grupo Municipal Socialista, igual que hicimos en la Comisión de Medio Ambiente donde se trató este tema, nuestro voto favorable, como no podía ser de otra manera. Simplemente hacer una reflexión, ¿no? Y en este caso los plenos siempre se hacen controles al Gobierno, pero bueno, sería interesante saber en el turno de intervención que me va a suceder por qué se paraliza, bueno, pues este expediente, por qué se pierde esa declaración de espacio de interés local en el año 2011 cuando llega el Partido Popular al gobierno local, porque eso se paraliza y desde luego esa declaración provisional se entiende desistida, como bien se hace en el, como bien se establece en el informe propuesta, como tantas otras cuestiones en materia medioambiental y en otras cuestiones. Por lo tanto, nosotros aplaudimos que se haya retomado lo que nosotros como Gobierno socialista iniciamos en el año 2008, que dejamos bueno, pues prácticamente finalizado y que se vio paralizado, que creemos que es algo positivo, que puede servir también como excusa bueno, pues para módulos educativos, para hablarle también a los niños de esa riqueza que tenemos ahí al lado y que en muchas ocasiones ninguno de nosotros conocemos ni que existen, y por lo tanto en esta y en este tipo de medidas siempre contarán con el apoyo del grupo municipal. Pero bueno, sería interesante que nos explicaran por qué ese parón en algo que además no traía consigo ningún tipo de consecuencia ni económica para el ayuntamiento ni de ningún otro tipo, y no encontramos otra razón que no sea, desde luego, la dejadez a la que llevaron a muchas áreas durante los años de su gobierno. Nada más. Moitas grazas, señora Neira. Señor Lendoiro. Sí. Bueno, buenas tardes a todos los miembros de la corporación, a los ciudadanos que hoy nos acompañan en el pleno, a los medios de comunicación presentes y a todos los que nos siguen en directo vía streaming. Comienzo mi intervención en este asunto adhiriéndome al compromiso medioambiental que entiendo todos los concejales de los distintos grupos compartimos. Nuestro bienestar y el de las próximas generaciones está condicionado a la conservación y restauración de la naturaleza, patrimonio común de todos los ciudadanos y nuestro principal seguro para el futuro. Hoy en día tenemos la suerte además de contar con una sociedad más consciente y comprometida con el medio ambiente y el patrimonio natural. Sociedad que exige a sus representantes un compromiso institucional en el ámbito de la planificación, gestión y conservación de espacios naturales como el que nos ocupa. Las islas de San Pedro, situadas frente al puerto do Portiño, son un archipiélago que forman parte dun conjunto paisajístico integrado además por los montes de San Pedro, Cortigueiro y Bens y la costa yacente. Área desta ciudad destinada a gran parque para el recreo de los ciudadanos y visitantes y el fomento de la biodiversidad. De hecho, en el año 2013, el Pleno de esta ciudad ya aprobó la máxima protección urbanística para este entorno. La solicitud de espacio natural de interés local para las islas de San Pedro debe de ir acompañada, como así se nos informó en la comisión que está previsto, a la mayor brevedad posible de un plan de conservación que establezca de forma clara y concisa los objetivos de conservación de las islas de San Pedro en relación con los valores naturales a proteger. Quiero hacer hincapié, además, en el aspecto de educación ambiental, creando en el litoral próximo a las islas una infraestructura que permita la observación de aves y otros aspectos ecológicos y paisajísticos y elaborar un programa de actividades educativas medioambientales que desarrolle el Concello. Nuestro grupo apoyará las actuaciones encaminadas a la conservación de las áreas de la ciudad que tienen un especial valor ecológico y confiamos que la Xunta de Galicia conceda dicha solicitud, ya que este mismo organismo en febrero de 2016 identificó en la ciudad de La Coruña 4 lugares de especial interés paisajístico en su proyecto para el catálogo de paisajes de Galicia, como son la Torre y su entorno, la ensenada de Riazor y Orzán, la costa frente a la ría y, por supuesto, las islas de San Pedro. Reitero nuestro compromiso por la conservación de los ecosistemas de esta ciudad y anuncio nuestro voto favorable a esta iniciativa que espero que la Marea gestione de forma adecuada. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Lendoiro. Señora García. Bueno, pois efectivamente tentaremos xestionalo de maneira axeitada e de feito xa no proxecto de orzamento xa temos partidas previstas para tanto esas actividades de educación ambiental que eu creo que todos e todas lles concedemos así moitísimo valor, como para actividades de mellora, control alí de especies invasoras, desratización, etcétera, etcétera. Todas esas cuestións que xa están postas de manifesto nun plan de conservación que tamén está elaborado, ou sexa que agardamos efectivamente cumplir as nosas funcións de maneira satisfactoria, non? Nós queremos culminar este procedimento xa, que dura demasiado tempo sen chegar ao seu fin, para efectivamente implementar medidas de protección efectiva nas illas de San Pedro, implementar medidas de conservación e iniciar xa a declaración tamén de outros espacios naturais de moitísimo valor no municipio. Efectivamente está Punta Herminia no punto de mira, pero eu creo que a definición deses espacios de especial protección dos valores naturais será sobre a base do mapa da biodiversidade, que é a que nos está dicindo exactamente onde están esas áreas de valor e cales son as amenazas que teñen. Concretamente, nas illas de San Pedro podemos citar 40 especies de aves, 14 especies de flora, 14 especies de botánica, podemos citar formacións xeolóxicas de especial interés, podemos citar incluso pois unha cultura e unha toponimia, a verdade que dan mostra da historia máis da nosa identidade como Coruña, e a verdade é que entendemos que é un punto de partida para dar a protexer outros espacios. Encádrase dentro das liñas de actuación das políticas de conservación de natureza da Concellería de Medio Ambiente, empezando pola retirada do glifosato da limpeza viaria dos parques e xardíns, o calendario de segas que atende os períodos de cría de nidificación de aves, a elaboración do mapa da biodiversidade, que o que tenta é definir exactamente cales son esas áreas de maior valor ecolóxico do noso municipio, o control dos eventos e das autorizacións conforme a ese mapa da biodiversidade, conforme esas medidas de xestión que o que tentan é compatibilizar ecoloxía e uso público, o proxecto de restauración do río de Quintas en Palavea, o proxecto participativo do Parque de Bens, que o que tenta é compatibilizar as áreas de esparcemento canino, os usos deportivos coa conservación da natureza, a retirada de especies invasoras introducida nos contratos municipais de xestión de parques e xardíns, de desbroces, de control de aves, etcétera, a memoria para a solicitude do ENIL de Punta Arminia, que xa está en elaboración, en licitación está o proxecto de restauración e a senda peonil do río de Feáns, a transición ao manexo ecolóxico de zonas verdes, o proxecto de acondicionamento do parque de Irís e do estanque de Irís, e o que quero dicir con isto é que a declaración do ENIL das illas de San Pedro non é unha actuación puntual, sino que a conservación da natureza é unha das liñas estratéxicas desta concellería. Moitas gracias. Moi ben, moitas grazas, señora García, señora Veira, señora Neira, señora Lendoiro, non. Señora García, non sei se quere utilizar a segunda quenda, aínda lle sobraban 2 minutos da primeira, pero moi ben, pois procedemos xa que logo a votación deste asunto número 9, solicitud da Xunta de Galicia de iniciación do procedimento de declaración das Illas de San Pedro como espazo natural de interese ENIL. Votos a favor da iniciativa. Moi ben, pois aprobado por unanimidade. Señor secretario. Control e seguimento da xestión, toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 10.801 de 25 de agosto de 2016 a número 12.300 de 28 de setembro de 2016 e dos decretos da Alcaldía desde o número 4.200 de 16 de agosto de 2016 ao número 5.100 de 28 de setembro de 2016. Pasamos logo á parte non resolutiva do pleno, comezando polas mocións. O listado de mocións entendo que xa o teñen todos os grupos. Ao inicio desta sesión, pois, asinou por parte de todos os voceiros a moción conxunta dos grupos municipais en relación aos traballadores de Extel, moción que fora prevista na comisión de voceiros e que non fai máis que reflectir o texto que se remitiu dende o comité de empresa de Extel. Antes de comezar o debate das mocións, pois cumpriría refrendar a urxencia das mesmas, o que faremos de xeito global, tal e como vimos facendo nos plenos desde hai 15 meses. Votos a favor da urxencia de todas as mocións presentadas. Moi ben, pois en primeiro lugar, previsión de moción conxunta dos grupos municipais en relación aos traballadores de Extel. Procedo a leer a parte resolutiva da moción. Os traballadores de Extel, a través de todos os grupos da Corporación Municipal, presentamos a seguinte moción para o seu debate e aprobación no pleno de outubro. O conxunto da corporación comprométese a pedir públicamente, en tanto a Extel como a Movistar, responsable directa deste ERE, que aclaren na medida do posible onde se vai prestar o servizo de atención ao cliente, xa que as chamadas non desaparecen de un día para outro. Segundo, o conxunto da corporación solicita públicamente a derogación das últimas reformas laborais que permiten que unha empresa poda iniciar un expediente de regulación de emprego sen contar coa autorización da autoridade laboral competente, permitindo así que dunha maneira unilateral e sen unha firme acreditación os e as traballadoras poidan perder os seus postos de traballo. Isto supuxo un retroceso nos dereitos laborais e unha maior precarización do sector do telemarketing. Terceiro, o conxunto da corporación manifesta o seu rexeitamento público e firme contra o ERE. Cuarto, as diferentes forzas políticas presentes no Concello da Coruña comprométense a comunicar aos cargos de responsabilidade dos seus respectivos partidos presentes noutras institucións esta situación, a solidarizarse coa mesma e a solicitar a Movistar Extel explicacións das verdadeiras intencións que se ocultan neste ERE. Por último, o conxunto da corporación manifesta o seu compromiso para adoptar todas as medidas ao seu alcance para deixar sen efecto este ERE e loitar a longo prazo por mellorar as condicións do sector que tan relevante é nesta cidade. Lamentablemente, é un exemplo de precariedade laboral, da eventualidade e dunhas condicións incompatibles coa dignidade no posto de traballo. Moi ben, pois ten a palabra a señora Veira para iniciar o debate. Ben, pois, en primeiro lugar, en canto, bueno, creo que están as traballadoras, creo que hai traballadoras aquí, de todas maneiras, mandarlles un saúdo. Se non están aquí, mandarlles un saúdo. Cando menos unha ou dúas hai, Sí. sí, eu tiña dúas. entendido que viñan. Ai, verdad? Podo contar dúas en estes momentos. Vale, bueno, pois tiña entendido que viñan por eso facía ese saúdo. De todas maneiras, mandarlle un saúdo ao conxunto do cadro de persoal de Extel que sofre este ERE. En primeiro lugar, como digo, amosar a nosa solidariedade diante desta inxustiza, desta situación, non, na que vemos que 205 persoas, 205 familias da nosa cidade ven en risco o seu posto de traballo, os seus ingresos, un ERE que anuncia unha empresa que sabemos que ten beneficios millonarios, un ERE nunha empresa que presta servizos a outra empresa que é Movistar, que é Telefónica, que ten algo máis, non, que beneficios millonarios, non? Eu creo firmemente, e así llo trasladei ás traballadoras e aos traballadores, que entre todas e todos podemos parar este ERE. Quero manifestarlles tamén pois ese apoio total e absoluto do Bloque Nacionalista Galego. Entendo e entendín sempre que as únicas batallas que se perden son as que non se dan, polo tanto, ese apoio total. E logo, pois, non me quero esquecer do que dixen sempre, non? E do que levo dicindo desde que se manifestou ou desde que sabemos que vai acontecer este ERE, que cumpre unidade de todas e de todos os grupos políticos, do conxunto do comité de empresa, do conxunto do cadro de persoal. Aínda que non me esquezo de que evidentemente este ERE se produce e ten lugar e ten habeiro legal por culpa dunha legislación, dunha reforma laboral, bueno, que efectivamente permite que as empresas unilateralmente por cuestións organizativas ou por unha previsión de menor ingreso ou de falta de menor actividade, non, poida realizar despedimentos colectivos destas características. E unha reforma laboral que tampouco me quero esquecer, se cargou a ultraactividade dos convenios laborais, que é outra das consecuencias que están tamén vivindo os traballadores e as traballadoras do telemarketing, que teñen un convenio caducado desde 2014 e agora mismo pois tamén están con un convenio paralizado e con unha patronal que de feito pois o que quere é seguir abusando, seguir chuchando pois do seu suor, non? Entón, bueno, manifestar esa necesaria unidade, ese apoio, esa solidariedade por parte do Bloque Nacionalista Galego, que nunca lles fallaremos. Nada máis. Moi ben, moitas grazas, señora Veira. Por parte do Grupo Socialista, señor Ferreiro. Buenas tardes. Bueno, también saludar a las trabajadoras de Estel, que es cierto que no hay muchas porque sabemos que están en Madrid, que tenían una reunión importante. Y bueno, también quería agradecer a María José Broncos y a Silvia Oubel de UGT, Inés Pampín y Carmen Maía de Comisiones, a Susana Nogueira y Yolanda Martínez de la CIGA, y a Vid Oural y Adrián García de la CGT, por la visita al grupo municipal y por la exposición que hicieron del problema, ¿no? Y la forma en que nos dieron a entender lo que pasaba con este ERE, ¿no? Y con el sector en sí, ¿no? Un ERE que afecta a 205 personas, ¿no? Pero cuando afecta a 205 personas, afecta también a 205 familias, ¿no? Porque cuando una persona pierde su empleo, se resiente su unidad familiar y con ello también la ciudad. El de telemarketing es un sector que ocupa en nuestra ciudad a casi de cerca de 3.000 personas, ¿no? Con lo cual es un sector bastante importante. Aquí estamos hablando de trabajadores y trabajadoras con antigüedades de 20 años y con un 80% de empleo femenino. Nuestro país es el quinto más bajo en empleo femenino en la Unión Europea, con un 56,4, cuando la media europea es de un 64. Algunos países tienen el 74 y el 78%. Este ERE agrava más aún la situación laboral de la mujer. Por cierto, Telefónica Movistar, en el año 2015, tuvo unos beneficios netos de 5.787 millones de euros, un beneficio 22 veces superior al presupuesto de este concello. Una empresa que está aumentando en clientes y, en consecuencia, está aumentando su servicio de atención telefónico y atención en Internet. Este ERE solo se explica por una posible deslocalización y un abaratamiento de costes sobre todo en personal. O sea, que no estamos hablando de un ERE económico. El sector del telemarketing, además, es un sector invisibilizado, considerado como empleo complementario, un sector con sueldos bajos, contratos de media jornada, donde el 12% de las trabajadoras y trabajadores se encuentran en baja por estrés laboral. Un sector que desde la política debemos mejorar para que tengan condiciones profesionales y de salud laboral dignas. Estamos aquí en Coruña, tenemos que hablar también de la fábrica de armas, Alcoa, el Banco Pastor y el Popular Ora, Estel. Una ciudad como Coruña no puede permitirse esta sangría de pérdidas de empleo, que hace que la ciudad se estanque y no avance, que hipoteque nuestro futuro. El gobierno municipal tiene que trabajar para revertir estas situaciones, porque no estamos hablando solo de economía, de empleo, sino del futuro de la ciudad y de las situaciones personales de gentes y familias que pueden llegar a vivir situaciones dramáticas. Por eso apoyamos esta moción, pero nos gustaría que esto fuera más que una declaración de intenciones. El Grupo Socialista ya se puso en contacto con nuestros grupos parlamentarios en Compostela y Madrid para que desde este ámbito se trabaje para parar este ERE. El futuro del Movistar y de sus trabajadoras y trabajadores es también el futuro de La Coruña. Por eso, bueno, apoyamos la moción. Moitas grazas, señor Ferreiro. Por el Grupo Popular, señora Cid. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos los presentes y también a las personas que nos siguen por streaming. Ante todo, quisiera decir que los trabajadores y trabajadoras de Extel cuentan con el total y absoluto apoyo del Partido Popular. Ya se les ha manifestado a ellos y, por desgracia, en ocasiones anteriores, a otros trabajadores de telemarketing en situaciones similares. Lo que sí que no había sucedido nunca en este ayuntamiento hasta que llegó la Marea es que se hiciese política partidista con este tipo de situaciones, en las que además por un elemental respeto a los afectados siempre se ha dejado a un lado el color político para atender a lo primordial, evidenciar la unidad de toda la corporación en defensa de los puestos de trabajo y de los derechos de las personas. Nosotros queremos seguir en esa línea. Hoy, una vez más, y vamos a apoyar esta moción, una moción presentada por los trabajadores que luchan por sus derechos. Y lo vamos a hacer haciendo nuestras la reclamación de información, rechazando el ERE y comprometiéndonos a transmitir a otros cargos de nuestro partido el problema, y también apoyaremos la modificación de la reforma laboral. Una modificación que además se ha ofrecido varias veces por parte del Partido Popular, una vez que lo peor de la crisis que nos ha atenazado en los últimos años ha pasado y que ya, tanto después de las elecciones generales del pasado mes de diciembre como de las segundas elecciones generales, se ha manifestado de una manera reiterada que se buscará consensuar con otros partidos una reforma sustancial que esperemos que se produzca y además deseamos que busque las soluciones para situaciones como la que hoy nos ocupa. Sin embargo, en medio de todo esto tenemos que decir que también echamos de menos el liderazgo que habitualmente ha tenido el ayuntamiento en este tipo de situaciones. El alcalde y su concejal de empleo, en vez de hacer una política de confrontación con este partido por situarse del lado de los trabajadores, echando en cara la presencia de la manifestación hace unos días de una manera incomprensible, debería haberse puesto ya manos a la obra, hablando con las empresas implicadas, hablando también con otras instituciones, insisto, como han hecho siempre los antecesores del señor Xulio Ferreiro. Sin embargo, por el contrario, solamente vemos estos reproches a la unidad y la permanente parálisis propia de la Marea, o gestos vacíos, como una sorprendente foto con el alcalde de Zaragoza delante de unas hojas vacías, un día que habían quedado los dos para ir a sujetar una pancarta de otro asunto delante del Congreso de los Diputados, o las manifestaciones del concejal del ramo el otro día en redes sociales, que le faltó tiempo para echar balones fuera y decir que él no tiene nada que ver con el empleo, que eso es cosa de la Xunta. Bueno, nadie lidera y esta es una de estas situaciones en las que hay que liderar, hay que trabajar y hay que hacer cosas. No podemos darnos por conformes, así pasan las cosas que pasan. El paro subiendo en la ciudad, es la ciudad la segunda que peor se comporta de toda Galicia en el tema del desempleo, o las cosas que le ha comentado antes mi compañero Roberto Coira, como efectivamente los 15 millones del IDUS o las inversiones que no se están realizando o los bloqueos a inversiones de otras administraciones, todas y cada una de esas cuestiones relacionadas con el empleo en la ciudad. Falta de capacidad y falta de trabajo por su parte. Pero miren, al grano, nosotros vamos a votar que sí, y que además afirmamos que estamos incuestionablemente al lado de los trabajadores, pese a quien le pese, como siempre hemos hecho y como vamos a seguir haciendo. Ojalá desde hoy asuman esta unidad de toda la corporación en este tipo de casos y la asuman como lo que es, un refrendo para que el presidente alcalde ejerza como tal y lidere un trabajo real que traiga soluciones reales. Gracias. Grazas, señora Cid. Señor Lema. Ben, boa tarde. Saudar en primeiro lugar as traballadoras da empresa aquí presentes. Xa o fixemos tamén coa pancarta que está pendurada na entrada do Concello. Creo que nós, desde logo, temos moi clara cal é a nosa posición no conflito que se presenta. Eu tiña curiosidade, pero estaba seguro de que o Partido Popular iba a votar a prol desta moción. Hai precedentes nos que eu creo que xa vostedes fixeron unha exhibición semellante, non?, de demagoxia e cinismo parecida de hoxe, non? Lembro como vostedes en Madrid votaron en contra da Comisión de Investigación do Alvia e despois tamén foron aquí a concentración coas vítimas. Algo semellante acontece con isto, non? Creo que vostedes teñen un discurso aquí, na Coruña, e o seu mesmo partido, o partido que vostedes representan nesta Cámara, ten outras políticas moi diversas, que son as que afectan ao caso que nos ocupa hoxe, un caso dun ERE que non está motivado nin tan siquera por razóns de previsión de perdas económicas. Esta é unha dos cambios introducidos por vostedes, no que xa era o debilísimo, unilateral desde o punto de vista de que Eran o sea, o sistema de dereito laboral español está feito desde a lóxica da patronal, non desde a lóxica da concertación, non desde a lóxica de defensa dos traballadores, pois por unha necesidade de reorganización, unha empresa que non presenta ningún tipo de perdas, senón que evidentemente é unha clamorosa deslocalización do traballo. Bueno, máis alá de unidades baleiras, e tamén bastante hipócritas, creo que cómpre facer un pequeno exercicio de memoria co que acontece aquí, non? Telefónica, empresa pública no seu momento, é sometida a un proceso de privatización polo goberno Aznar no ano 97, naquel momento tiña 80.000 traballadores, agora ten 20.000. Evidentemente, todos os traballadores perdidos, eses servizos se prestan agora mesmo vía deslocalización. Ademais, este proceso de privatización, lembrarán vostedes, Juan Villalonga, aquel señor que ahora xa non lembramos tan ben, pero amigo persoal de Aznar, que foi beneficiario no seu momento, presidente da empresa, pois aumenta, non? máis neste prazo de tempo os seus beneficios. Pero, por suposto, beneficios que ahora mesmo son propiedade dos seus accionistas, que evidentemente manexan lóxicas que non son as mesmas lóxicas que podería manexar unha empresa de titularidade pública. Ao mesmo tempo que asistimos a este proceso de privatización do que queda, do que quedaba da economía de titularidade estatal, que queda ahora Correos, non? Renfe, pouco máis. As caixas tamén se encargaron vostedes de facilitar a súa definitiva privatización. Pois acompáñase a este proceso de privatización un proceso de regulación do emprego. E aquí, evidentemente, que non podemos estar xuntos. Eu creo que nós temos unha lóxica de recuperación de dereitos dos traballadores que impidan casos, precisamente como o que temos sobre a mesa, e vostedes son os que lexislan desde Madrid. Entón, saian vostedes hoxe aquí á porta e díganlle claramente ao seu partido en Madrid que están en contra do decreto de reforma laboral. Eu, en serio, sigo esperando a que vostedes fagan iso. Ademais de votar hoxe aquí, que creo que non lles costa ningún traballo, teñen algún xesto un poquiño máis valente políticamente falando. Entón, por suposto, nós asumimos completamente o mandado dos traballadores. Nós xa nos reunimos tanto co comité de empresa varias veces como tamén coa directiva de Adecco, unha empresa de traballo temporal que ten casi como único cliente Telefónica. Por cento, podemos entender que é unha fraude de lei, non? Que non se debería amparar este tipo de situacións coa legislación na man. E, por suposto, nós asumimos a responsabilidade que nos toca en materia de emprego, que vostede, señora Cid, sabe que entre máis adiante, cando falemos nesta mesma sala Rematando, señor Lema, por favor. Da lei Montoro, pois non son desas competencias que temos transferidas na súa totalidade e, aparte, desde a Xunta tampouco quixeron consideralo unha competencia propia. En definitiva, nós, por suposto, asumimos completamente o mandado polos traballadores, polo comité de empresa, e exiximos, por suposto, a derogación inmediata dese decreto. Graciñas. Moitas grazas. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Moi ben, pois queda aprobada a moción por unanimidade. Moita sorte, moito ánimo e sabedes que toda a corporación municipal está con vos. Moitas grazas. Moi ben. Moción do Bloque Nacionalista Galego recollendo o chamamento á Coordinadora Estatal de Apoio á Querela Argentina e o traballo desenvolvido sobre este tema pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña de apoio á querela argentina. Ten a palabra a señora Veira para proceder á lectura da parte dispositiva da moción. O Concello da Coruña toma os seguintes acordos. Primeiro, sendo o ánimo desta corporación municipal interpor unha querela criminal ante os xulgados de instrucción da Coruña e, se fose necesario, outros da comarca, a efectos de que por parte destes se investiguen os crimes contra a humanidade cometidos pola ditadura franquista que afectaron aos veciños e veciñas deste concello, poidan determinarse as circunstancias en que foron cometidos, quen foron os responsáveis directos e inmediatos e, no seu caso, se procede á súa imputación, procesamento, xuizo ou condena. Por todo isto, acórdase iniciar, en colaboración coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña e cantos grupos, entidades e cidadanía en xeral queiran sumarse, os traballos para a preparación desa querela criminal que consistirán basicamente na consolidación do relato de feitos a través de testemuñas e calquera outro tipo de documentación, así como afondar na argumentación xurídica. 2. Dar traslado do presente acordo ao Xulgado Nacional do Criminal e Correccional Federal número 1 de Buenos Aires, República Argentina, a cargo da xuiz María Servini de Cubría, para que produza os efectos que procedan na querela 4591/2010, nomeada NN por genocidio y ou crímenes de lesa humanidad cometidos en España por la dictadura franquista. Moi ben, moitas grazas, señora Veira, por proceder á defensa da. Ben, pois, como xa dixo o alcalde, como dicíamos ao comezo da moción, trátase pois de recoller unha proposta dunha entidade da cidade en apoio á querela arxentina contra os crimes da ditadura franquista. Trátase pois dunha moción que non é a primeira vez que vén a este pleno, que veu xa no mandato anterior, pero que non foi posible debatela naquel momento, non? O que se pretende pois é un pouco que nos fagamos cargo de que no ámbito internacional a xustiza arxentina pois abriu unha causa polos crimes contra a humanidade perpetrados pola ditadura franquista, na que ditaron pois até hoxe máis de 20 ordes de detención e extradición contra 8 exministros franquistas e varios expolicías, gardas civís, militares, xuíces, etcétera, non? A pesar de todo isto, a Audiencia Nacional Española, desatendendo as exixencias derivadas da aplicación destas normativas de xustiza social, rexeitaba a posta en práctica destas ordes de detención e extradición. En relación con este procedimento, máis de 100 concellos de todo o Estado, entre eles os de Pamplona, Pamplona, Vitoria, Zaragoza, Rivas Vaciamadrid, Tarragona, Cádiz, etcétera, varios parlamentos de comunidades autónomas e diputacións incluso, como a de Guipúzcoa ou Sevilla, pois deron o apoio a unha moción destas características e a súa adhesión e apoio á querela arxentina. Trata de ir un pouco máis aló de simplemente a condena da ditadura franquista, que pode quedar en valeiro absolutamente. Trátase de ir máis aló do que foi a lei da memoria histórica no seu momento. Trátase de recuperar a verdade, de acadar a xustiza e a reparación en relación cos crimes cometidos na nosa cidade, na comarca en Galiza, non? A verdade é que si un ve o anexo que traemos aquí nesta moción, non?, de funcionarios, de persoas, de activistas, varios, non, da nosa cidade, de civís que seguramente pois, non fixeran absolutamente nada, pois resultaron asasinados, non, e reprimidos pois durante a ditadura franquista desde o 18 de xullo de 1936, non? E a verdade é que esas cifras, esas persoas, eses nomes e apelidos pois a nivel local pois son, a verdade, concrétanse e toman corpo, a verdade, como digo, en nomes e apelidos, en relatos persoais, en probas tanxibles, en memorias que hai que rescatar e en responsabilidades individualizadas, non? Trátase, en definitiva, de ir, como dicía, un pouco máis aló e, ademais, bueno, pois de tamén reivindicar esa xustiza universal que debería haber pois no Estado español. Nada máis. Moitas gracias. Pásoulle a palabra entón ao Grupo Socialista. Señora Longueira. Muchas gracias. Anunciar nuestro posicionamiento en favor de esta moción, como es evidente. 80 años después y después de una ley de recuperación de la memoria histórica aprobada por el Partido Socialista, seguimos todavía sin desarrollarla, sin implementarla y sin llegar a donde esta ley pretendía, que era restituir la dignidad no solo de aquellos conocidos por su implicación política o institucional, sino también de esa legión de desconocidos que han dejado parte de su vida, evidentemente, y la de sus familias, en lo que es, en lo que fue y en lo que a veces parece que es un largo proceso de nunca acabar. No podría ser, insisto, de otra manera que nuestro apoyo no estuviese ahí. Sobre todo porque esta ley que hubo que trabajar pues bastante cautelosamente, diría yo, porque es un tema donde todavía sigue siendo muy doloroso hablar en este país y todavía, insisto, no tiene la dignidad ni la aplicación que se espera que alcance algún día. Y dicho esto, quiero decir, esto supongo que saldrá, como bien decía Avia Veira, esto se trajo en otro pleno y no fue posible. Hoy espero que sí sea. También espero que alguna vez aquellos concejales del PP puedan aparecer en los actos que en esta ciudad se celebran con respecto a la memoria histórica. Y también espero que no solamente sean palabras, que, como decía el poeta, vayamos pasando de las palabras a los hechos, porque parte de esa concienciación, parte de sentirnos dignos, parte de sentirnos representados y parte de sentirnos normalizados ante lo que ha sido una historia negra y cruel de nuestro país, pasa por hacer no solamente estas invocaciones al cumplimiento de la ley dentro de un salón de plenos. Yo creo que este ayuntamiento tiene herramientas a través de diferentes concejalías, como pueden ser la de participación ciudadana, por ejemplo, o la de cultura, o cualquier otra en este sentido. Tiene herramientas, decía, como para hacer o para promover actividades en donde, yo no digo sacar y airear, simplemente digo dignificar, concienciar, sobre todo concienciar. No estamos ni lejos, ni estamos apartados, ni vivimos solos en un mundo donde este tipo de situaciones no se estén dando, sino todo lo contrario. Sirva este pasado negro, este pasado infame, para no solamente, digo, desarrollar esa ley de la memoria histórica y llegar a esa dignificación que se pretendía cuando se aprobó, sino también para concienciar a los que vienen detrás y sobre todo a los que todavía estamos y seguiremos estando de un pasado no tan brillante que esperemos sea de algún momento, en algún momento restituido en su totalidad. Muchas gracias. Moi ben, paso entón a palabra ao Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, buenas tardes a todos. Con la veña. Bueno, yo he leído atentamente la moción, también he escuchado lo que han dicho y, sinceramente, yo a la moción voy a unir un párrafo. Yo creo que esta moción que se ha hecho, aquí aparecen una serie de personas nombradas y realmente creo que adolece de que de una mujer, el nombre de una mujer que sí aparece en el listado, pero merece un reconocimiento especial, que fue Juana Capdevila. Le digo esto porque no solo fue asesinada vilmente asesinada por el hecho de ser la mujer del gobernador civil, quizás fue asesinada por tres hechos, por ser mujer, por ser una mujer avanzada en su época, por ser una mujer pedagoga y por ser una mujer que trabajó mucho sobre la sexualidad. Dicho esto, en aquellos tiempos, si vemos la lista, solamente encontramos a 5 mujeres asesinadas. Quiero recordar Alicia, África, Mercedes, Mercedes Temprano y Teresa Baliño. Bueno, todas estas mujeres también fueron represaliadas en la guerra civil y en la posguerra, y yo creo que también hay que hacerle un reconocimiento, en especial a Juana, Juana Capdevila, porque creo que el hecho de su asesinato, su vil asesinato, no solo se debió al hecho de ser la esposa del gobernador civil, sino también a sus circunstancias personales y a su formación. Miren, yo sé que la guerra civil y la posguerra fueron uno de los episodios más tristes de la historia de este país. No cabe duda que han pasado más de 70 años y parece ser que las heridas aún siguen abiertas y que muchas personas, pues a día de hoy, pues no tienen a lo mejor, no fueron reconocidas en la defensa de sus ideales, que murieron por defender esos ideales, y es necesario rehabilitar su memoria. No cabe duda que esto es algo que la sociedad reclama, aunque ha pasado el tiempo, y por eso se hizo a lo mejor la ley de memoria histórica, aunque yo creo que esta ley, una vez si la estudiamos y profundizamos en ella, lo que pretende es un poco la reconciliación, no sin buscar la confrontación, que es normalmente lo que a veces se está consiguiendo, porque una cosa es rehabilitar a aquellas personas que fueron vilmente asesinadas o represaliadas por el hecho de defender unos idearios, y otra cosa es buscar la confrontación entre unos y otros. Yo leo esta moción, leo el texto y la verdad, pues quiero decirle varias cosas. Aquí estamos hablando de que iniciar por parte de los servicios jurídicos del ayuntamiento una querella criminal apoyando a la Asociación de Defensa de la Memoria Histórica. Bueno, pues yo entiendo, y dicho todo con todo respeto, sin entrar a valorar, que los servicios jurídicos de este ayuntamiento tienen otras funciones y estén delimitadas incluso por la ley. Lo que no puede ser que los servicios jurídicos estén apoyando a una determinada asociación en presentar una querella criminal contra una serie de personas, porque si no, a la vez que estamos haciendo esto, estamos abriendo una puerta quizás muy grande, que todos los servicios jurídicos del ayuntamiento tienen que defender, por ejemplo, a cualquier mujer que muera en manos de un hombre, mujer maltratada, también tiene derecho a una defensa por parte de los servicios jurídicos. ¿Por qué no? Porque no vamos a apoyar los servicios jurídicos a esas asociaciones, o cuando un niño también fallece, porque no va a apoyar los servicios jurídicos a la asociación Clara Campoamor, que también defiende los intereses de los menores. Ya digo, creo que la querella se puede presentar, la Comisión por la Memoria Histórica, esta asociación, recibe dinero de este ayuntamiento, creo que recibe 7.000 euros, me imagino que a lo mejor ya lo recibieron, no le pasará como a los artesanos que a día de hoy pues aún están sin cobrar. Supongo que esta asociación ya cobró esos 7.000 euros y con esos 7.000 euros, por supuesto, si pretenden o quieren presentar una querella contra por uno de los hechos que ocurrieron hace 70 años y unas personas que en la actualidad, pues la más joven tendría 95 años, si contamos la mayoría de edad a la edad de que se sucedieron los hechos, pues está libremente en hacerlo. Y luego ya en segundo, el hecho de apoyar una querella que se lleva en Argentina desde el año 2010, que se ha abierto para un proceso contra el franquismo, contra la guerra civil o contra la represión en España, ¿qué quieren que les diga? Si ustedes van a presentar una querella criminal en La Coruña, en los juzgados de instrucción de La Coruña, pues ustedes, su impulso debe ir unido a esa querella, no a la de Argentina, que entiendo que los argentinos, que también sufrieron una dictadura, aún tendrán mucho que hacer para buscar a aquellas personas, a aquellos niños desaparecidos que aún siguen hoy a día de hoy sus madres reclamándolos en la Plaza de Mayo. Por lo tanto, yo creo que esto no es materia de este pleno, tampoco es materia que pueda defender los servicios jurídicos del ayuntamiento y, por lo tanto, mi propuesta va a ser de la abstención a esta propuesta. Moitas grazas, señor Sande. Sí. Moi de acordo, non?, coa maioría dos expresados, non evidentemente coa intervención anterior, non? O noso pronunciamento é favorable, porque ademais pronunciamento é a palabra, non?, que empregamos con premeditación e simbolismo, non? Un pronunciamento militar, criminal, deu lugar á maior catástrofe da nosa historia. E a verdade é que hubo varias perspectivas, ou diríamos faccións non republicanas nun dos bandos, pero só hubo un bando, logo chamado franquista, non?, unha unidade criminal que non ten defensa posible, non? E aqueles que se resisten, incluso podemos invocar casos próximos, non? Creo que hubo un comportamento máis honroso e xusto, con todos os matices, non?, con respecto ao seu pasado ominoso, pois en países como Portugal, como Italia ou como Alemaña, non? Ben é certo que tiveron outros finais de réxime, posiblemente eso inflúe. Pero incluso se nos vamos a outros casos próximos, non?, como esas dictaduras, non?, que invadiron, bueno, casi diría na súa historia, non?, o cono sur latinoamericano, pero que especialmente, non, na célebre Operación Cóndor nos anos 70, pois dan lugar a procesos ben distintos, non? Todos recordamos o proceso a Pinochet, ese mesmo Pinochet, por certo, que fixo unha fantasmagórica aparición no enterro de Franco, ou a morte de Videla, hai 3 anos, non?, que nos sorprendía cun dictador militar casi moi perto dos 90 anos, pero curiosamente encarcelado, non?, porque o seu país, bueno, asumira despois de varios cambios de rumbo, entre eles un informe Sábato, é dicir, o valor da investigación, da historiografía, por que non dicilo tamén, ás veces do xornalismo libre, non? E frente a eso, casos grotescos, que o mellor é que nos interesa seguir, non? Un caso como, hai un caso moi emblemático, non? O de Bolivia, Hugo Banzer, dictador, porque non todos os que se presentan á elección son demócratas, dictador que acabou sendo elexido democráticamente presidente do seu país, non? Ou o retiro dourado, non?, de Alfredo Stroessner, non?, en Brasil, o dictador paraguaio, non? A lección da historia, son moitas as leccións da historia, non? Unha é que os intereses deben ser enterrados, non?, en favor da súa debida restauración, que unha moneda non paga vidas, non? Me ven agora a memoria, por exemplo, aquel libro de Dickens, Historia de dúas cidades, que, por certo, transcurría nos albores da Revolución Francesa, non? De aquel aristócrata que atropellaba e mataba a un neno, non? E lanzaba unha moneda como compensación, pensando que eso servía, non? Hai épocas onde conviven a necedade e a sabiduría, pero afortunadamente a segunda pode impoñerse, non? E temos un tribunal internacional absolutamente insuficiente, non? En tempos, creo que xa non existe, non? Se decía moi deficiente, non? As notas, pois moi deficiente, non? A mellora dese tribunal vai vir marcada, entre outras cousas, pola necesidade de activar nos propios países reflexións que conleven, entre outras cousas, unha autocrítica sobre o legado recibido que aquí non tivo lugar en todos os casos, por desgracia, non podíamos decir. Por último, lembrar que hai moitos Non é unha querella que leve exclusivamente unha asociación, venme á memoria Carmen García Rodeja, non, da Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica, e outras moitas persoas, non, que pelexaron e que trataron de que se manteña viva esa luz, non, porque as persoas que morreron foron asesinadas por alguén. Grazas. Moitas grazas, señor Sande. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, queda aprobada a moción. Moción número 2 do Bloque Nacionalista Galego sobre a necesidade de contar cun código ético e cunha ordenanza de transparencia no Concello da Coruña. Ten a palabra a señora Veira para a lectura da parte resolutiva da moción. Un segundo. O Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a elaborar, xunto co resto dos grupos da oposición, unha ordenanza de transparencia que, como mínimo, implique a publicidade na web municipal das actas da sesión do Pleno da Xunta de Goberno Local, así como do IMCE, do Consorcio de Turismo e do Consorcio da Música. A publicidade nas webs das sociedades municipais das actas dos seus consellos de administración, as súas contas e as retribucións do seu persoal directivo. A publicidade na web municipal das retribucións e dietas de cada membro da corporación municipal, así como a publicación dos cargos eventuais. A publicidade dos criterios de contratación dos cargos de libre designación, a publicidade na web municipal de todos os convenios e subvencións, a publicidade na web municipal das resolucións xudiciais en que sexa parte o Concello da Coruña, a publicidade das resolucións da Alcaldía e da Xunta de Goberno Local contidas nos libros de actas, a publicidade mensual da execución orzamentaria, a publicidade da axenda diaria das viaxes de todos os membros do Goberno e de todos os cargos de libre asignación. 2. Instar ao Goberno municipal a elaborar, xunto co resto dos grupos da oposición, un código ético municipal e de boa conduta dos cargos públicos e persoal eventual con mecanismos de supervisión externo cuxo incumprimento daría lugar á dimisión ou ao cese no cargo. Moitas grazas, señora Veira. Pode proceder á defensa da moción. Sí, esta moción, como a outra, pois trataba de traer aquí un pouco de hixiene democrática. E quería contestarlle ao señor Lourenzo que nunca é enfrentamento procurar xustiza, verdade e reparación, nin nunca será enfrontamento procurar que se faga xustiza contra crimes contra a humanidade. En canto a esta moción do código ético, pois trae causa efectivamente pola necesidade de hixiene democrática coa que ten que funcionar un concello, non? Entendemos desde o BNG que para todas as representantes públicas a ética deberá ser unha das principais preocupacións na actuación pública, como o é así tamén para a maioría da xente que está fora, non? Debemos recuperar a ética e o sentido ético da política como o mínimo exixíbel para asegurar a honestidade e a responsabilidade de quen actúa no público, que é o soporte indispensábel para garantir a confianza e o bo goberno. En definitiva, trátase de preservar e protexer en toda a actuación política e administrativa a veracidade, a transparencia, a neutralidade, a dación de contas e a corresponsabilidade, porque o público é o espazo do ben común que implica o dereito e a obriga e o dereito e o deber da súa conservación e do seu fomento. A responsabilidade pola que debe rexerse todo o cargo político público implica actuar conforme á legalidade, á ética pública e o principio de confianza, máis nomeadamente conforme ao principio de obxectividade, isto é, que se ten que utilizar o cargo para cumprir as funcións de servizo público e non para intereses particulares ou partidistas. Un cargo público non pode, pois, facer uso do mesmo con fins espurios. Cómpre, neste sentido, témolo dito moitas veces neste salón de plenos, non confundir responsabilidade política con responsabilidade penal, porque non é o mesmo. A presunción de inocencia penal é unha garantía individual da persoa imputada nunha causa penal para a súa protección durante o procedimento xudicial de exixencia de responsabilidades penais. A responsabilidade política ten como fin a protección de intereses colectivos e públicos tales como a ética pública, a confianza e a responsabilidade que deben operar no exercicio da política e que crea. e que creban cando os responsáveis políticos imputados seguen no cargo mentres as súas condutas non sexan condenadas por delito. Son cousas diferentes e non se pode facer depender unha da outra, porque provoca a perversión da presunción de inocencia e da responsabilidade política. Un comportamento pode non ser delituoso, mais sí incompatíbel cos principios éticos do bo goberno. Sexa cal sexa o resultado penal, o dano, sobre aqueles intereses colectivos estaría feito por manterse no cargo e pagaríase coa desconfianza, co afastamento e co desapego da cidadanía, mais tamén co descrédito do público e das institucións democráticas, sementándose, con isto, o caldo de cultivo para a xestión do público por parte de tecnócratas ou por quen non acredita precisamente na democracia. Creemos oportuno nestes días traer a pleno esta moción e creemos que é oportuno que no Concello da Coruña, independentemente dos códigos éticos que poidan existir en cada unha das organizacións políticas que sosteñen os grupos municipais desta corporación, este Concello debe de ter un código ético de obrigado cumprimento e tamén unha ordenanza de transparencia, porque son dúas caras da mesma moeda. Nada máis. Moi ben, moitas grazas, señora Veira, polo Grupo Socialista señor Ferreiro. Bueno, la transparencia tiene beneficios y características positivas que ayudan a fortalecer y a democratizar el poder público. Y para fortalecer la democracia debemos profundizar en esta transparencia y en la ética política. Y porque además la sociedad nos lo demanda. Debemos ser claros en este sentido, debemos de dar ejemplo, debemos crear todos los mecanismos para que el Gobierno, la corporación municipal y sus actuaciones sean lo más transparente y éticos posibles. Por eso vamos a apoyar la moción que presenta el Grupo Municipal del BNG, que nos parece concreta, acertada concisa y muy clara. Pero creemos que estas medidas deberían de estar puestas en marcha ya. Ustedes llegaron aquí con la bandera de la transparencia en su programa electoral, en sus declaraciones. La nueva política que iba a abrir este Palacio Municipal, las ventanas, los despachos, los cajones. Iban a fijar unos criterios claros y transparentes, sin discrecionalidad, con publicidad y transparencia y con criterios objetivos. Recordará estas palabras, son suyas, señor Ferreiro. Pero no, nada más que eso, palabras, promesas electorales. Nos ocultan informes, contratos, no dan la información que nos solicitamos o nos la dan cuando ya empiezan las comisiones, con lo cual se dificulta su estudio. Yo ya he pedido por tercera vez los contratos del orgullo LGTBI. Dos veces me lo negaron. Estoy esperando que me la denieguen la tercera vez. El 7 de febrero usted creó el Gabinete de Transparencia y Buen Gobierno. La verdad que no sabemos nada de él, nadie lo conoce, no sabemos qué pasa. Lo que están haciendo, de verdad que no tiene nada que ver con la transparencia ni con el buen gobierno. Pues por eso es hora de dejar atrás las palabras y ponerse a trabajar de verdad en la transparencia y la ética. Ya sabemos que les cuesta esto, trabajar, pero dejen que les ayuden y la ciudad lo agradecerá. Grazas señor Ferreiro. Señora Gallego. Muchas gracias. Bueno, dice que ha pedido contratos e informes. No le cuento lo que ha pedido nuestro grupo municipal y que seguimos esperando, porque después hablaremos un rato de eso en una pregunta oral. Bueno, existe una ley de transparencia, la Ley 19/2013, que hay que cumplir lógicamente. Existe una ordenanza tipo de transparencia de la AFEM para cumplir en el plazo fijado, que era el 10 de diciembre de 2015, con las obligaciones de transparencia y participación y el derecho a la información de los ciudadanos, algo que no se cumple en este ayuntamiento por el sectarismo de la Marea, que ni contesta a los escritos ni recibe a los ciudadanos, a pesar de sus intenciones preelectorales, porque en su programa llevaban hasta un código ético, ¿no?, que no cumplen para nada, porque todo lo que decía que iban a publicar, desde luego que cero. Nosotros dejamos un borrador de transparencia listo para su aprobación. En marzo de 2015, la FEGAMP aprobó el Plan de Transparencia y Buen Gobierno para entidades locales, que incluye un código ético y al que se pueden adherir todos los ayuntamientos. El problema no es la normativa hay de sobra, el problema es la voluntad. La Marea presume de transparencia, pero es el gobierno más sectario y manipulador que se ha conocido en este ayuntamiento. Señora Veira, yo creo que lo que usted incluya en la moción ya es de obligado cumplimiento, publicar en la web las actas de las sesiones del Pleno y la Junta de Gobierno local, del INCE, Consorcio de Turismo de la Música, publicar las de las sociedades municipales, etcétera, retribuciones, dietas, todo eso, los convenios, subvenciones. Si usted se fija en la web, están publicados hasta 2014. Del año pasado no se ha publicado absolutamente nada, nada de nada. Los concejales de la Marea dijeron que iban a publicar anualmente, que la obligación legal es al entrar y al salir, sus declaraciones de bienes, sus declaraciones de la renta, todo iban a publicar, de los eventuales, de todo el mundo. No han publicado nada, eso es cosa suya, que es una promesa suya electoral, y ellos verán lo que tienen que hacer. Resoluciones de alcaldía, la agenda diaria y los viajes de los miembros del Gobierno y cargos de libre designación. Necesitaríamos una web entera para publicar los viajes de todos los concejales de la Marea. O sea, todo en época preelectoral, desde luego, nada de nada. Aquí, si quieren, ahora mismo podemos firmarlo, plan de transparencia y buen gobierno para las entidades locales. Viene hasta el modelo de solicitud de adhesión. Lo firmamos, si quieren, ahora mismo. Yo creo que lo que hay que tener es voluntad de transparencia y de publicar las cosas, de facilitar a la oposición, porque están en minoría. Es un tema ya muy recurrente, que ya hemos hablado mil veces y que después seguiremos hablando con la señora Vieito con respecto a los contratos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señora Delso. Sí, boa tarde a todas e a todos. Efectivamente, é moi oportuno, non, falar de ética e bo goberno, non, cando asistimos ao xuizo da Gürtel e onde o Partido Popular pois pode presumir, efectivamente, podedes presumir de ser o primeiro partido imputado na historia da democracia española, non? E isto está acontecendo estes días e todos e todas pois estamos asistindo, non? E cómpre falar de decencia, señora Gallego, cando falamos de ética e de bo goberno e de transparencia, por suposto. Volvendo ao asunto, non, que nos ocupa, que esta moción, nós, por suposto que estamos de acordo, non, no espírito do que se propón, intentaremos ir incluso máis lonxe, non, do que aquí se está falando, non? Se está falando de elaborar unha ordenanza, non? E todos sabemos que as ordenanzas e os regulamentos son útiles, non? Son útiles e son ferramentas útiles para regular e consolidar procedementos, pero tamén todos sabemos que por sí mesmos, por sí sós, non? E sin vontades políticas que as fagan cumprir e sin unha cultura e unha experiencia democráticas na cidadanía que demanden, non? E vixilen o seu cumprimento, pois serven de máis ben pouco, non? E para iso, non, pois lembrámoslle, digamos, que hoxe aí no Concello, non, pois precisamente canles de participación que encaixan na normativa vixente e que malia iso nunca foron postos en marcha, non, ata que chegou o goberno da Marea Atlántica, non? E nese sentido o BNG ten experiencias, non, ben dolorosas do que supón poñer a elaboración dunha ordenanza por diante dos avances concretos en materia de profundización democrática, non? E todos e todas sabemos do que estamos falando, do regulamento de participación cidadá. E nós, como xa dixemos en moitas ocasións neste salón de plenos, non queremos repetir erros, transitando sen dúbida o mesmo camiño, non? Entón, nos o que estamos facendo en materia de participación e o que faremos e o que estamos facendo tamén en materia de transparencia, pois é exactamente o mesmo, non? É traballar ao mesmo tempo en medidas específicas e ao mesmo tempo na correspondente ordenanza, na que, por suposto, dita ordenanza pois será traballada co resto dos grupos municipais, como non podía ser de outra maneira, e terá pois a tramitación preceptiva que inclúe o dictame da comisión correspondente, non? Pero tamén hai que dicir, non, as cousas que xa estamos facendo, pois os avances en transparencia son unha constante dende que tomou posesión este goberno. Lembrámoslle que todos os grupos da oposición tedes un asento, non, na Xunta de Goberno local, cousa que non sucedeu cando gobernou nin o Partido Popular, por suposto, pero tampouco cando gobernou o BNG e o Partido Socialista, non? E que si hai algún partido, non, que fale e que defenda a transparencia e o código ético, pois ese é a Marea Atlántica, non? Nós traballamos dende fai tempo nunha ampla batería de medidas que van máis alá do que exixe a lei de transparencia, non, recentemente implantada, e incluso pois por suposto nun portal web específico. A maior parte das cuestións que se plantexan na moción están recollidas nesa batería de propostas na que, como digo, estamos traballando, e algunhas delas xa poden ser consultadas na actualidade na propia web municipal, non? Algunhas destas medidas están, por exemplo, a ser ultimadas, non? Como é o caso do lanzamento inminente dunha ferramenta que facilitará a todos os cidadáns a consulta e a visualización dos orzamentos municipais, non? Ou o caso do que tamén se fai mención das axendas públicas, dos concelleiros e concelleiras con responsabilidade de goberno e aproveitamos tamén, non, para propoñerlles que Delso, por favor. Xa remato agora mesmo. Para propoñerlles, non, a todos os membros da corporación, pois que asuman tamén o compromiso, non, de publicar as súas axendas agora que están na oposición e se algunha vez pois estarán no futuro no goberno, non? Entón, bueno, en definitiva, nos estamos traballando nunha serie de medidas e no seu momento tamén poremos en marcha a ordenanza correspondente. Nada máis. Moi ben, moitas grazas, señora Delso. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a moción. Moción do Partido Socialista de Galicia PSOE relativa á creación dunha comisión para a coordinación e supervisión dos proxectos europeos a presentar aos fondos EDUSI. Existe unha moción tamén do Partido Popular semellante. Non sei se é posible debatilas conxuntamente, se os voceiros están de acordo en que as debatamos conxuntamente, sí? O Partido Socialista ten algún inconveniente? Ben, pois sería a emenda número 2, registrada con número 22814 do Partido Popular. A ambas mocións presentouse unha emenda ao principio ao inicio deste pleno da Marea Atlántica. Se repartiu a todos os grupos. Ah, vale, vale. Entendo que o non era que non se aceptaba a emenda. Bueno, eu só estaba informando de que se presentou. Entendo que o Partido Popular tampouco acepta a emenda presentada na súa moción. Ben, lemos pois as partes resolutivas de ambas mocións, comezando pola do Partido Socialista. Gracias, señor alcalde. Dado que el pasado 13 de enero el Ayuntamiento de A Coruña presentó un proyecto de estrategia de desarrollo urbano sostenible al objeto de conseguir financiación FEDER por importe de 15 millones. Dado que se negó a este pleno el necesario debate y la oportunidad de apoyar la estrategia urbana haciendo caso omiso a las mociones aprobadas en este pleno y, sobre todo, sorteando las instrucciones del Ministerio que daban a entender que el órgano competente para la aprobación del proyecto fuese el mismo que lo tiene que aceptar, o sea, el pleno. Dado que un elemento fundamental de todas las estrategias urbanas es el consenso en clave ciudad, basado en la participación institucional. Prueba de ello es el anexo quinto de la convocatoria, donde se detalla un cuestionario de admisibilidad de los proyectos, del que citamos a modo de ejemplo dos de las preguntas. Una, ¿se han establecido mecanismos para asegurar que el compromiso del ayuntamiento se materialice a través de una gobernanza que asegure la coordinación horizontal y vertical con el resto de niveles de las administraciones públicas territoriales? Dos, la estrategia incluye una adecuada planificación financiera que establezca con claridad las diferentes fuentes de financiación de las líneas de actuación previstas, incluyendo una planificación temporal de la materialización de las operaciones. Dado que están en marcha otros proyectos EDUSI, uno metropolitano junto con 9 ayuntamientos del área, Abegondo, Arteixo, Bergondo, Betanzos Cambre, Carral, Culleredo Oleiros y Sada, y otro que se iniciará para optar a la repesca de los fondos FEDER, este nuevo en solitario. Dado que para el proyecto que afecta a la ciudad y a su área metropolitana han prescindido de todos los grupos de la oposición, convirtiendo con esa manera de proceder estos nuevos proyectos en lo mismo que el anterior, un error de gestión en la estrategia a seguir. Dado como ejemplo que para el desarrollo metropolitano han creado 5 mesas de trabajo y en ninguna de ellas han invitado a concejales de este pleno, salvo los que pertenecen a su partido, Marea, estando todas coordinadas por un asesor municipal de Marea. Mesa para la recuperación ambiental de la Ría del Burgo, Mesa de coordinación del planeamiento urbanístico, Mesa para el Plan Integral Metropolitano de Transporte y Movilidad, Mesa de la Gestión Integral de los Residuos Urbanos, Mesa de la Gestión del Ciclo del Agua. Dado el prejuicio causado al prestigio de la ciudad en lo que a fondos europeos se refiere, por la falta de voluntad para compartir, negociar y pactar con otras fuerzas políticas, dado que están trasladando a otras instancias compromisos que no pueden asumir en solitario, basándose en la práctica de exigir a posteriori el voto en este pleno a lo que ustedes en solitario presentan. Es por todo ello que instamos de nuevo al Gobierno municipal de Marea a la creación de una comisión que informe las estrategias de desarrollo urbano sostenible integrado que la ciudad de A Coruña en solitario o con otros organismos presente ante el Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas para conseguir financiación europea. Proponemos que su funcionamiento sea el del resto de comisiones municipales creadas al amparo del acuerdo de organización, para lo cual se realizarían los trámites pertinentes. Se encargaría del conocimiento e informe al Pleno, preceptivo y no vinculante, sobre los proyectos europeos en los que participe el Ayuntamiento. La comisión estaría formada por los grupos políticos con representación plenaria, con voto y presencia ponderada. Cada grupo elegirá a sus representantes y elegirá la presidencia de la misma. La comisión tendría como cometidos, entre otros, que le puedan encomendar el Gobierno municipal y el Pleno, a conocer e informar al Pleno, previa a la presentación administrativa, sobre los proyectos europeos en los que se prevea participar el Ayuntamiento, bien como líder o bien como entidad colaboradora. B. Conocer e informar al Pleno sobre la ejecución de los proyectos europeos en sus diferentes fases de justificación. C. Acordar el proceso de participación de la ciudadanía, sociedad civil y otras instituciones de la ciudad en los procesos participativos de los diferentes proyectos europeos. Y D. La comisión decidirá a los representantes en los diferentes ámbitos de participación formales, tales como foros, mesas de trabajo, asociaciones, fundaciones, consorcios, etcétera, derivados de los diferentes proyectos europeos en los que participe la ciudad de A Coruña. La comisión estaría asistida con carácter permanente por un funcionario municipal. La selección del mismo deberá ser aprobada por la comisión. Moi ben, moitas grazas, señor García. Señor Fernández Prado. Buenas tardes. El Grupo Municipal del Partido Popular presenta la siguiente moción. La Corporación Municipal de A Coruña en pleno acuerda por unanimidad instar a Xulio Ferreiro a 1. Constituir y convocar la Comisión Municipal sobre Leidus en cumplimiento de la moción aprobada en el pleno de enero de 2016 y ratificada en el pleno de abril, con el formato y los cometidos que se recogen en la misma. Y 2. Traer a pleno para aprobación las propuestas que se envíen a nuevas convocatorias de fondos europeos previamente a su remisión, con el fin de lograr el consenso de todos los partidos y evitar quedar fuera del reparto de nuevo y la pérdida de empleos asociados. Muchas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor García para comezar coa defensa da moción. Gracias, señor alcalde. Traemos hoy al Pleno la tercera moción sobre Leidus, presentada en esta legislatura, en estos 18 meses. La primera, antes de que se presentase el proyecto rechazado. La segunda, una vez presentado y todavía sin conocer el resultado de la pérdida de los 15 millones. Y hoy, esta tercera. No buscamos hacer ruido con la situación de los fondos europeos de la ciudad, señor alcalde. Pretendemos construir para que las cosas se puedan encauzar. Ayer, en un periódico local, la concejala responsable del área falta la verdad sobre el papel del PSOE en este asunto. Nosotros queremos pensar que lo hace por desconocimiento, porque presentamos una moción ya sobre Leidus antes de la presentación del proyecto, no como en la entrevista ella explica, que lo hacemos a toro pasado. Por eso, ahora todo eso da igual, estamos acostumbrados a la desinformación y lo que nos preocupa es construir en clave ciudad. Traemos hoy al Pleno la necesaria construcción de un espacio político que nos permita presentarnos con mayores garantías a los fondos europeos, que permita volver a recuperar la confianza de todos en que podemos optar con las mayores garantías de nuevo a recuperar los fondos que tanto necesitamos para las actuaciones previstas. En el proyecto se falló de forma clamorosa en lo referido a los ejes que se planteaban por parte de la Unión Europea, que eran 5. Hablaban de economía, de sostenibilidad, de medio ambiente, del ámbito de los ciudadanos, del ámbito geográfico, pero hacía especial incidencia en el ámbito económico. El eje económico del proyecto brilla por su ausencia. Hacen ustedes un alegato en cuanto a la economía se refiere, hablando de economía basada en el bien común, que van a alterar los planteamientos tradicionales del funcionamiento de las empresas de la ciudad. Hacen ustedes un planteamiento teórico que lo pretenden implementar a lo práctico, que obliga a que los evaluadores de la Unión Europea no nos asignen los fondos que el Ayuntamiento estaba pidiendo. En el ámbito de la competencia se aplica la campana de Gauss y aunque uno apruebe el proyecto, si la media de todos los demás es alta, nos quedamos fuera, no deja de ser un suspenso. Pero sin hablar en clave de aprobados y de suspensos. Eso queda muy bonito en reuniones de terapia de grupo, pero en clave de fondos europeos hay que bajar a lo pragmático, hay que enfocar los proyectos sabiendo lo que los evaluadores van a primar, sabiendo lo que Europa pretende financiar, aunque luego después se transformen los proyectos con la idiosincrasia propia de la acción política de cada grupo. Pero lo que no podemos es intentar plasmar en un documento técnico aspiraciones políticas que, sinceramente, ningún economista entiende, porque esto de la economía del bien común todavía no está suficientemente desarrollado, ni tiene los anclajes suficientes para que lo apruebe ninguna comisión evaluadora ni de la Unión Europea, ni del Ministerio, ni de otras instancias administrativas. En el proyecto no se habla del eje cultural de la ciudad. La ciudad tiene unas potencialidades en el mundo de la cultura vinculadas a la orquesta sinfónica, a los museos científicos que tenemos que poner en valor. Ya recibieron fondos europeos y están necesitados de recibir más. Por alguna extraña circunstancia, de la cultura no se habla en todo el proyecto. Se fueron a términos ambiguos y muy poco concretos, hablando incluso hasta de geometría variable en el ámbito territorial. Vienen a decir ustedes en una frase que no se limita la definición a un área urbana fija, se apuesta por un área flexible según las necesidades y factores en territorios comunes y más amplios. Es una falta de inconcreción en el relatorio de los retos del documento del resumen ejecutivo, que al final se traduce en una mala valoración, pese a que luego los documentos técnicos estuviesen bien hilados, ¿no? Y luego es importante destacar las dos preguntas que leímos sobre admisibilidad de los proyectos. Una de ellas hacía mención a la importancia de la cogobernanza en el proyecto de manera horizontal. Cuando el proyecto no se aprueba en clave pleno, es muy difícil que, aunque no lo transmitan como algo negativo, se interpreta adecuadamente. El Ministerio entiende, por lógica, que quien apruebe el proyecto inicialmente tiene que ser quien lo apruebe después. Aquí no lo hicimos así, usted lo sabe bien. Se aprobó en Junta de Gobierno, esperando que después se aprobara en el Pleno. Pero un elemento muy destacado que hizo que el proyecto no se aprobase fue el de la planificación de las actuaciones y de las inversiones. No se podían planificar porque no tenían la información suficiente los que redactaban el proyecto para hacerlo, porque al hacerlo en Junta de Gobierno no tenían ustedes el compromiso de los fondos y es muy difícil planificar de manera concreta, como hicieron otros ayuntamientos, para conseguir la puntuación suficiente. Ya para terminar, nos desayunamos estos días con que gran parte de la culpa venía de los servicios técnicos que apoyaban el proyecto. Incluso un periódico menciona la nueva empresa que lo va a desarrollar. Nosotros entendemos que ahí habrá una concurrencia, la propia que obliga al ayuntamiento con 3 presupuestos y 3 convocatorias. Entendemos que no se puede asignar un proyecto de estas características directamente a dedo. En resumen, señor alcalde, nosotros transformamos la comisión inicial que en su día presentamos y se aprobó en este pleno por una comisión más política, de mayor alcance y que permita libertad de trabajo a los técnicos del ayuntamiento, que el Gobierno haga su trabajo, pero que el control político que oriente a este pleno también tenga su sustento. Por eso pedimos que la comisión no incida tanto como la anterior en cuestiones que a lo mejor son competencia de la concejala responsable del área y de los técnicos, pero que sí los grupos municipales tengan algo que decir e informar sobre el mismo, no solamente sobre el EIDU, sobre otros proyectos europeos que, como vimos aquí anteriormente, desconocemos, pese a que nos pidan que pongamos votos para que se financie. Nada más, alcalde, gracias. Moi ben, moitas grazas, señor García. Señor Fernández Prado. Primeiro, os que presentan a moción a defenden e despois o resto dos grupos. É como vimos facendo desde hai 15 meses, non vou a cambiar hoxe. Cando queira, señor Fernández Prado. Buenas tardes. Ya que estamos agrupando las dos mociones, quería apelar ya de entrada a la generosidad del presidente del Pleno para si tenemos un, si me extiendo un pouco. Acaba de comprobar que fun xeneroso Sí, co señor García, non teño razóns para non serlo con vostede. Vale. Moitas gracias. E tamén por comentario anterior, señor Sande, y con todo el cariño, le diré que el sabotaje y la exclusión a la ciudad no la hace la Xunta, sino que la hacen ustedes perdiendo 22 millones de euros, estos 15 de Leidus y los 7 de Smart que perdieron hace unos meses, o puede estar seguro de que yo intentaré defender los intereses de la ciudad, pero déjense defender, no pongan trabas a cada administración que quiere trabajar aquí. Pero en cualquier caso, Creo que esto los ciudadanos hace 15 días lo reconocieron fácilmente. Y viniendo al tema, la exclusión de la propuesta de la Marea para los fondos europeos priva a la ciudad de 15 millones de euros para proyectos e inversiones, como ya, por desgracia, habíamos advertido y adelantado desde noviembre del 2015 el Grupo Popular. Y permítame decirle, señor Ferreiro, señor alcalde, que estos están ya perdidos, no se recuperan en segunda convocatoria. En segunda convocatoria se podían haber pedido otros fondos hasta los 21,8 de tope que permite la orden. Y esta segunda convocatoria, además, nos hubiese permitido ir con otro paraguas administrativo a buscar esos fondos también. Es decir, que ahora teníamos que estar en otra discusión y no la de la repesca de primeros fondos, pero esos primeros ya están perdidos porque nos impide ir a otros con otro paraguas. Ya les digo que además debían de tomárselo en serio y hacer las cosas bien, porque solo quedan 35 millones ahora. Y de estos 35 millones, no solo pueden presentarse los que no lo tuvieron en primera convocatoria, sino que pueden aparecer nuevas propuestas, como el área metropolitana de Vigo, o como pueden aparecer otras diputaciones que no lo pidieron en la primera vuelta, o otros concellos que tampoco la pidieron en la primera vuelta. Y vamos a ser más a repartir estos 35 millones que los que han quedado fuera de la primera vuelta. Eso no hace falta ser adivino. Y esta pérdida, ya se ha dicho, pero supone una enorme pérdida de empleo en la ciudad y retrasar, en el mejor de los casos, años de inversiones. Pero es que además se suma a toda la parálisis que estamos sufriendo y que hemos dejado de ser ese referente para todo el mundo en el noroeste peninsular. Y le pedimos que se centre en la ciudad, como ya le venimos diciendo desde hace muchos meses. Usted, señor alcalde, y su concejala de participación dijeron públicamente que cambiaron la planificación del PP para adaptarla a su filosofía, separándola de los requerimientos europeos. Y, sencillamente, yo no me creo que otras ciudades que han conseguido fondos, 10 millones Santiago, Lugo, 3 Culleredo, 15 de Vigo, que ninguna de estas ciudades tenga mayor capacidad que Coruña para poder acceder a esos fondos, como han demostrado distintos gobiernos en las últimas décadas. Por lo tanto, frente, yo creo que al trabajo correcto del gobierno anterior con el tema de los fondos, creo que ha sido un desastre esta gestión de la Marea y no se puede, como decía el señor del Partido Socialista, echar la culpa a los servicios técnicos que lo hicieron muy bien en ocasiones anteriores y que no fueron ellos los que trasladaron filosofías partidistas y sectarias a un documento que debería ser técnico, como habían dicho. Y luego, claro, tenemos que oír que el señor Ferreiro fue muy diligente en ir a Madrid cuando ya estaba organizado el viaje para ir a una protesta y colocarse detrás de una pancarta contra el señor Montoro y a la media hora ir al ministerio a atender a una persona que no debe ir el alcalde de esta ciudad, por lo menos para mí, debe ir a hablar con otros tipos de funcionarios o de representantes políticos y además debería de ir antes y no después de cuando están las cosas ya hechas. A pesar de que habíamos dicho durante muchas ocasiones que estábamos muy preocupados en la forma que se tramitó este documento, quiero recordar que llegó a la Junta de Gobierno sin que la pudieran leer ni los concejales de la Marea. Señora concejala, no pueden decir que no participaron los grupos o que nosotros, en donde nos pidieron participación, y nosotros la mandamos, fue en la zona de estrategia general, en un documento que es amplio porque recoge todo lo que una ciudad puede tener. Pero cuando se trataba de hablar del proyecto concreto, no pidieron ninguna opinión. Lo mandaron y lo aprobaron, incluso sin que lo leyesen sus compañeros porque llegó calentito de la fotocopia a la Junta de Gobierno. Y, insistimos, creemos que no deben de poner y de adelantar los intereses de partido a los de la ciudad. Y además no es la primera vez que les pasa. Ya les recordábamos que con los fondos Smart, ciudades como nosotros consiguieron 8 millones de euros, Santander, Murcia, Las Palmas, Lugo 4,2 millones. Y soy nacido en Lugo y me alegro que los consigan, pero me hubiese gustado que la Coruña tuviese los 8 que le tocaban en esa distribución, no 2 millones en un proyecto que, como bien le decían, no conoce nadie, que nos enteramos y nos piden apoyo económico y nos enteramos de dos generalidades por la prensa y que nos gustaría de verdad que tuviéramos la oportunidad de participar de verdad en la redacción de las cosas y no que nos entreguen después de aprobarlas dichas cosas. Y en especial, le volvemos a pedir, por tanto, que en estos fondos colaboren, acabo ya, que por favor, que busquen la unión, la transparencia, el consenso, porque los documentos de estrategia no son documentos de un gobierno, son documentos de una ciudad. Y mientras no entiendan que son documentos de una ciudad, seguiremos, aunque consigan fondos, seguiremos mal enfocados. Pero además no consiguen fondos. En cualquier caso, por lo tanto, le pedimos que dejen este sectarismo, exclusión, falta de transparencia y que, por favor, traigan a este pleno, después de discutirlo en una comisión adecuada, traigan a este pleno ese documento para que tenga refrendo de verdad de toda la corporación. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Señora Veira. Ben, pois desde o BNG o primeiro que queremos sinalar e que compartimos, obviamente, a preocupación pola gravidade que supón que o Concello da Coruña pois non levase ningún só euro na distribución dos fondos EIDUS, non? A ninguén se lle escapa iso, diante da resolución, non?, que xa está feita, efectivamente, de non concesión dos fondos, pouco se pode facer, pero eu creo que, bueno, primeiro hai que asumir os erros pasados, o que aconteceu, non, coa primeira solicitude. E eu tamén lembro que o proxecto EIDUS que se aprobou en Xunta de Goberno Local chegou quente da impresora e que, ademais, pois, non foi, digamos, non tivemos a oportunidade de achegar todo o que quixéramos a ese documento en concreto, non? O certo é que pois, mesmo e dada a gravidade do asunto, como dicía, cómpre facer rectificar os erros pasados. Primeiro, esa premura co que se aprobou o documento e logo pois, a falta pois, de consenso final entre todos os grupos políticos. Tamén, por suposto, eses puntos fracos que non tiveron o apoio suficiente na comisión, ese plan de implementación e eses ámbitos de actuación que cumpre perfeccionar, cumpre pois intentar sacar a mellor nota posible, cumpre tamén mellorar puntos fortes da solicitude xa realizada. E aínda que sei que evidentemente non foi o motivo polo que non levamos os fondos, o feito de que non se fixera entre todos os grupos políticos ou o feito de que non viñera a pleno non foi efectivamente a motivación pola que carecemos agora mesmo. Creo que tamén hai que rectificalo e considero que é unha cuestión que hai que rectificar de cara a futuro, non? E creo, desde un punto de vista constructivo, creo que non hai que facer sangue con isto, pero que, como dicía, sí que hai que aprender dos erros de cara á segunda convocatoria terceira, si a houbese, non? Entón, bueno, esa é un pouco a postura do Bloque Nacionalista Galego. Moi ben, moitas grazas, señora Veira. Señora Delso. Sí, boa tarde de novo. A verdade é que chama atención, non, as palabras de cuestións que plantexa o Partido Popular, non? O sea, toda a cuestión numérica. Falemos de números, señor Prado, falemos de números, falemos de que nós cando entramos nos atopamos os números da execución do proxecto Smart, porque a vos vos gusta, non, presumir de pedir por pedir, de pedir, si podemos pedir un pouquiño máis, pois pedir un pouquiño máis, non? Pero logo non saben en que executalo, non? Hai que decir que hai pilotos da Smart que a data de xuño de 2015 estaban nunha porcentaxe de execución do 10%, algúns incluso do 3%, falando da administración electrónica. E é absolutamente lamentable, é absolutamente lamentable que por pedir máis cuantía, non? Pois logo non sexamos capaces de xestionalo, non? E quen se está xestionando eses cartos da Smart City? A Marea Atlántica, por responsabilidade. E quen está facendo esas técnicos municipais, non? Gracias aos cales se levou a cabo a redacción do EIDUS, por suposto, se está levando a cabo, si se levou a cabo a execución de todos os pilotos Smart que vostedes deixaron nunha situación lamentable, non? E chama atención que sexades vostedes, non, o Partido Popular que hoxe, non, protagoniza esta portada. Do xornal, non, cos PowerPoints de como ensinan, como ensinaban, non, realmente a levar a cabo a financiación ilegal, non, do seu partido. Chama a atención que sexades vostedes o Partido Popular os que nos dedes leccións, non, a outros. E nós non escondemos que levamos aquí 15 meses, non, e que nós de non somos políticos e moito menos corruptos, non? Entón, nós ao que nos dedicamos, non, e vostedes o saben ben, nun tempo récord, non, foi a levar a cabo unha estratexia de cidade, non, a redactar unha estratexia de cidade, por suposto, plantexada nos termos da cidade na que nós creemos, non? E si iso é ideoloxía, pois falemos, non? Falemos de si é ideoloxía, non? Erradicar os asentamentos precarios que con valentía, non? Si é ideoloxía apostar, non? Por de sostible, se é ideoloxía, non? Facer toda unha revisión do espazo público, non? Si é ideoloxía, non? O sea, traballar en todos os eixos que marca Europa, non? En relación á eficiencia do enerxética, etcétera, etcétera, non? E nós o fixemos con responsabilidade, non? E abrimos todas as canles de participación que estiveron na nosa man nos tempos que tivemos, non? E sodes plenamente conscientes que a convocatoria saíu cando saíu, non? O 13 de novembro, nos reunimos todos os grupos da corporación, non previamente incluso a saída de dita convocatoria, vos mantivemos informados, tivéchedes oportunidade todos os grupos de presentar as vosas aportacións e cómpre dicilo, e non se presentaron, non presentou solamente o Partido Popular, non, propostas, non, en momento, non, de Coruña Futura, que todos sabemos o que costou, non, cerca de 700.000 euros, non, cunha fundación moi cercana, non, ao Instituto Nós e ao Urdangarín, e esa outra historia mediática pois que tamén salpica, non, ao Partido Popular, non? Por explicar tamén a proposta que trouxemos hoxe, non, a emenda que facemos a ambas mocións, a moción do Partido Socialista e a moción do Partido Popular, que non é outra, non, que crear unha comisión especial informativa, non, unha comisión especial en relación ao proxecto EDUSI, non, que como saben, vén de saír unha nova convocatoria a eses fondos europeos que por suposto non están en absoluto perdidos. Aí está a nova convocatoria que está agora mesmo en marcha e é posible que a terceira, non? Nós xa estamos traballando para esta segunda convocatoria. Decir que o proxecto que presentamos foi un proxecto ben valorado polo Ministerio, non? E así nolo fixeron saber. Por suposto que foi non só superou o aprobado, non? Sino que, bueno, simplemente non foi seleccionado pois porque houbo outros proxectos con maior puntuación, non? E nos quedamos ben cerca de acadala, non? Entón, nós estamos xa mesmo traballando nesas marxes de mellora, non, que nos plantexa o Ministerio e que non son non unha marxe de mellora en relación á estratexia, que por certo foi a parte do proxecto cunha valoración excelente, non? Plantexamento estratéxico que plantexa o goberno da Marea Atlántica, non? Entón, nós o que estamos propoñendo, non, e o que levaremos a cabo é a creación, por suposto, dunha comisión informativa especial onde se poda estudar e dictaminar o proxecto EDUSI, non? E onde todos os grupos pois poderán estudar, aportar as súas iniciativas e propostas, non? E nesta emenda que presentamos e que vindes agora mesmo de rexeitar os dous grupos, e a verdade é que non entendo, tampouco fixechedes mención, non, a razón do por qué a rexeitades, porque é unha proposta ben sensata e vamos, que tería todo o sentido que por responsabilidade e por lealdade institucional a aprobárades, non? Porque é ese o espacio de traballo e non crear, digamos, comisións que todos sabemos que son ensoñacións que non se poderían levar a cabo. Non podemos crear unha comisión para que elabore a estratexia, non? Porque a estratexia corresponde a que elabore o goberno e que os grupos da oposición, por suposto, nunha participación institucional responsable, pois fan as súas aportacións, por suposto, dun xeito constructivo, non? Entón, bueno, esta é a proposta que temos e, desgraciadamente, pois entendo. Que será rexeitada, pero ese espacio o abriremos igualmente e agardaremos verdadeiramente con moita vontade pois todas as achegas que queiran facer a esta estratexia. Mais nada. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación da moción do Partido Socialista. En primeiro lugar, a emenda de destitución presentada pola Marea Atlántica. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Procedemos a votar a moción. Votos a favor da moción. Perdón. Da do PSOE, claro. Xa, pero que estaba a emenda ao PSOE, a moción ao PSOE, pensei que non facía falta que o dixese, que era obvio, pero procedemos a votar a cal acabamos de rexeitar a emenda, é dicir, a presentada polo Partido Socialista. Votos a favor da moción, votos en contra, abstencións non hai, queda aprobada a moción nos seus propios termos. Agora, a moción do Partido Popular, comezando pola emenda presentada pola Marea Atlántica. Votos a favor, votos en contra, abstencións, queda rexeitada a emenda. Agora procedemos a votar a moción presentada polo Partido Popular. Votos a favor da moción, votos en contra, quedan aprobadas ambas mocións. Moción do Partido Socialista de Galicia, PSOE, relativa ao proceso de paz en Colombia. Ten a palabra o señor Dapena para ler a parte dispositiva da moción. Gracias, señor alcalde. Saludos antes de nada a los miembros de la corporación, al personal municipal, a los medios de comunicación y a los ciudadanos que nos siguen en directo y a través del streaming, con especial referencia a la representación de Extel que nos acompaña, así como a la representación del Circo de Artesanos. El Grupo Municipal Socialista de A Coruña presenta para su aprobación por el Pleno Municipal la siguiente moción. El Ayuntamiento de A Coruña se compromete, a través de sus programas de cooperación al desarrollo, a incluir y promover el apoyo a la consolidación del proceso de paz en Colombia y a las políticas de posconflicto. A trabajar en beneficio de la garantía y mejora de los cauces de participación ciudadana y en la construcción de espacios de plena convivencia democrática en aquellos territorios históricamente azotados por la guerra. Dedicar esfuerzos a la promoción de la democracia y derecho, así como al fortalecimiento de la política municipal a través de la asistencia y ayuda a la promoción de las políticas públicas locales de calidad. Apoyar al Gobierno de Colombia para promover el proceso de reincorporación a la vida civil de los excombatientes y a la garantía de los derechos civiles. Apoyar los procesos de reparación de víctimas, incentivando los procesos de perdón y colaborando en la pedagogía de la paz en las ciudades y municipios de Colombia y entre los colombianos que viven en España. A reconocer que en el proceso de negociación hacia la paz, las mujeres juegan un papel sumamente relevante, por lo que deben apoyarse procesos que tengan como finalidad garantizar la representación de las mujeres en la política y en la toma de decisiones a todos los niveles. Moitas grazas, señor Dapena por proceder á defensa da moción. Gracias, señor alcalde. Desde luego, desde este modesto salón de plenos no podremos solucionar la paz en el mundo ni acabar con la violencia contra las mujeres. Pero, desde luego, pequeños gestos, como los minutos de silencio guardados a comienzo de este pleno o abordar mociones como la que aquí presentamos, pueden servir, acaso no como lágrimas de lluvia, en la lluvia, sino como granos de un granero que entre todos sí podremos llenar. La pasada semana, el presidente de Colombia resultó galardonado con el Premio Nobel de la Paz 2016 por su contribución al proceso de paz con las FARC, las Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia. Según subrayó el jurado, el premio es también un homenaje al pueblo de colombiano, que a pesar de todos los abusos sufridos, no ha perdido la esperanza de lograr una paz justa. Un homenaje a las partes que han contribuido en este proceso de paz y a todas las víctimas de una guerra que se ha cobrado la vida de miles de colombianos y ha obligado a abandonar sus casas a millones de personas. El premio puede interpretarse, y así lo hacemos el Grupo Municipal Socialista, como un claro apoyo a la decisión del presidente colombiano de invitar a todas las partes implicadas a participar en un amplio diálogo nacional para que el proceso de paz no muera después de que el domingo 2 de octubre hubiese ganado en un referéndum el no a los acuerdos de paz firmados con las FARC. En ese referéndum en Colombia, el no se imponía así por unos 50.000 votos, el 50,2% de los votantes frente al 49,7%. Números se quedaba desaprobado el acuerdo firmado el 26 de septiembre del año en curso. Un acuerdo que ponía fin a una guerra de más de 52 años con las FARC, con más de 250.000 muertos, 50.000 desaparecidos y 30.000 secuestrados. En todo caso, habiendo superado el referéndum, el umbral exigido era plenamente válido. Y el expresidente colombiano, Álvaro Uribe, había afirmado que la paz era ilusionante, pero que los textos de La Habana resultaban decepcionantes. Textos que se habían gestado en 4 años de diálogo en Cuba, tendentes a poner fin a décadas de conflicto armado, pero que para los partidarios del no otorgaban demasiada impunidad a los rebeldes. El ajustado resultado planteó desde el primer momento dudas sobre qué pasaría con el acuerdo. Al no aprobarse, aunque hubiese sido por poco margen, todo quedaba en el aire. Y ello cuando las FARC tenían previsto trasladarse hacia las zonas donde se concentrarían y entregarían las armas en un plazo de 180 días. Tanto dentro como fuera del país, la sensación fue que debía seguir imperando la esperanza. Y el comité del premio, en su fallo, apuntaba a esta realidad al expresar que este resultado ha generado una gran incertidumbre sobre el futuro de Colombia. Hay un riesgo real de que el proceso de paz se paralice y de que estalle de nuevo la guerra civil, lo que hace todavía más importante que todas las partes encabezadas por el presidente de Colombia y el líder de la guerrilla de las FARC respeto al alto el fuego. Y añadía que el hecho de que la mayoría de los votantes dijera no al acuerdo de paz no significaba necesariamente que el proceso de paz estuviese muerto. El referéndum no era un voto por o contra la paz. Y en este panorama, el máximo líder de las FARC afirmaba que esa organización mantenía su voluntad de paz y su disposición de usar solamente la palabra de construcción hacia el futuro. Y en esta misma línea, el presidente colombiano declaró recientemente que se trata simplemente de creer en una causa y de que no hay mejor manera de mejor causa para cualquier sociedad, para cualquier país, que la de vivir en paz. El mensaje supone, por tanto, perseverar, el de alcanzar el final de paz. Cadella, aseguraba el presidente, que describió el premio como un gran estímulo para alcanzar ese objetivo. Y con el máximo respeto a las decisiones del pueblo colombiano, deseamos con esta moción apoyar la búsqueda de la paz justa y equilibrada entre todas las partes en conflicto. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Pena. Señora Veira. Sí, pois desde o BNG únicamente pois obviamente lamentar que ese voto contrario ao pobo colombiano ao proceso de paz, pero evidentemente non supón un non rotundo, senón a un non nesas condicións ou nas condicións que harán as FARC e o presidente de Colombia. Como saberedes, no ADN do Bloque Nacionalista Galego está o pacifismo, é algo incuestionábel na nosa ideoloxía, polo tanto, estamos a favor da paz e defendemos, ademais, povos a vivir en paz sen inxerencias internacionais, non? Fundamental en Colombia, pero tamén fundamental noutros casos que estamos vivindo hoxe en día, o caso de Alepo, o caso en Siria, o caso sirio en xeral, o caso palestino, etcétera, etcétera, etcétera. Tantos casos nesta nacional, non, na que pois hai pobos que se creen con dereito a inxerirse nos asuntos doutros pobos, non? Polo tanto, como digo, o dereito de todos os pobos a vivir en paz ten que primar e, polo tanto, o dereito tamén do pobo colombiano a vivir en paz que ten que primar neste caso, e todo o apoio tamén do Bloque Nacionalista Galego a todos aqueles procesos pois, que efectivamente acaben ou finalicen na paz para todo o pobo colombiano. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Polo Grupo Popular, señor Lorenzo. Con la veña, señor alcalde. Bueno, yo escucho con atención todo lo que han dicho sobre el tema de la paz en Colombia. Y bueno, a ver si me expreso bien lo que yo quiero decir. Aquí se está presentando una moción donde dicen que el Ayuntamiento, a través de sus programas de cooperación, fomente una serie de acciones hacia la paz. Pero yo entiendo que los programas de cooperación, tal como están redactados el programa, tal como está redactada la convocatoria, no entran dentro de este supuesto. Esto no quiere decir que estemos en contra de la paz, por supuesto que estamos a favor de la paz de Colombia, pero entiendo que es un poco un brindis al sol, porque lo que están diciendo ustedes no se puede realizar porque la propia convocatoria, ya digo, de los programas de cooperación en ningún caso contemplan ninguna de las acciones que están ustedes aquí denunciando. Yo entiendo que a lo mejor aquí lo que se debía haber hecho fue una declaración institucional, a través de la alcaldía, o a través de todos los partidos políticos, todos los. Todos estamos a favor del acuerdo de paz. Acuerdo de paz que, lógicamente, bueno, aquí se ha explicado, no ha sido aprobado por el pueblo, que se sometió a referéndum, y hay que aceptar siempre las decisiones del pueblo, quizá porque no se le explicó o porque no quisieron entender o porque no fueron capaces de transmitirle, pues, todos los conceptos de la paz, porque la paz supone, como toda negociación, una renuncia. En las renuncias no hay perdedores, porque siempre se gana con la paz, siempre ganan los ciudadanos, pero muchas renuncias no fueron aceptadas, como por ejemplo la de exculpar a los guerrilleros de los delitos de sangre, o concederles escaños en el Parlamento, o también en la constitucionalización del acuerdo para que no pudiera ser revisado por. Entonces, dicho todo esto, claro que apostamos por la paz, estamos de acuerdo con la paz y trabajemos por la paz, pero no olvidemos también dónde nos encontramos. Estamos en el Ayuntamiento de La Coruña. Esto, con una declaración institucional, tendría cierto sentido. Yo a veces lo que hablo es un poco del sentido de estos plenos. Sí, nos hacemos una declaración institucional todos juntos en apoyo a la paz. Pero decir que los programas de cooperación del ayuntamiento que no contemplan este tipo de acciones puedan ser destinados para la paz, pues no, me parece un brindis al sol, me parece un poco estar, no digo perdiendo el tiempo, pero sí buscando un camino que no es el adecuado para hacer una manifestación sobre la paz. Y ya digo, nosotros vamos a apoyar la moción, pero entendiendo y poniendo en claro esto, que esto no es el camino adecuado y que yo le pedí un poquito más de sentido jurídico. Porque aparte, yo estoy viendo que en estos plenos a veces vienen mociones de temas que yo no sé si realmente a los ciudadanos de La Coruña o es materia de este pleno el andar discutiendo aquí en sede del plenario de todos los concejales temas que no afectan a la ciudad, como puede ser el tema de la paz. Ya digo, como declaración institucional me parece válido, y eso era lo que debíamos tener que hacer. Como moción y como decir que los programas de cooperación, cuando en los propios programas no se contempla la normativa, no me parece de recibo. Dicho esto, como es el apoyo a la paz que buscamos todos los ciudadanos, nosotros vamos a apoyar, pero haciendo estas salvedades. Me gustaría que hubiera, de verdad, en las mociones hubiera más profundidad, que las mociones fueran más adecuadas a los problemas que tienen los ciudadanos de La Coruña, y podemos dejar otro tipo de estas manifestaciones para, ya digo, para hacer declaraciones de principios o para hacer declaraciones institucionales de todo el pleno, pero no a través, por supuesto, de una moción. Moitas grazas, señor Lorenzo. Señor Lema. Ben, señor Lorenzo, non debería vostede banalizar unha cuestión de trascendencia, máis aínda tendo en conta que o seu partido trouxo a este pleno dúas mocións tamén de política internacional, por así chamarlle, unha delas referida á cuestión siria e a outra venezolana, non? Se non ten memoria, pode vostede consultar as actas e verá vostede que exactamente o que acaba de dicir vostede serviría para invalidar as que vostedes presentaron noutro momento cunha intencionalidade política, creo que un poquiño máis ruin que a que hoxe debatimos, non? A paz en Colombia, eu creo que tal vez aqueles que lemos ou que, bueno, que nin sequera é unha cita culta, non? 100 anos de soidade, a dramáticas do século XX, lembramos o seu final que é cunha matanza, non? De xornaleiros que traballan para unha bananeira, por falar claro, e que eso non deixa de ser unha transfiguración do que se chamou, bueno, a masacre das bananeiras, que foi un feito histórico que aconteceu en 28, non? Ese era o final, non? O final dese libro tremendo, dese libro que de alguna maneira fala sobre as raíces da violencia en Colombia. Hai outros capítulos máis adiante, non? Da historia colombiana, o asesinato, o Bogotazo en 1948 de Jorge Eliécer Gaitán, presidente do Partido Liberal, que dá comezo na fase longa, 1946-1966, o que se pasou a chamar a violencia. La violencia, que é cando, efectivamente, a cultura da violencia, podemos dicirlo así, pasa a ensertarse nunha sociedade e é moi complexa de extirpar, digamos, de pacificar, non? Por suposto, nós apoiamos esta moción que presenta hoxe o Partido Socialista. Nós entendemos que tamén, ao ler esta moción, por analoxía con outras moitas situacións semellantes, aquela frase, bueno, aquela disertación máis ben do filósofo francés de Jacques Rancière, tal vez un dos últimos faros que quedan neste continente para a cultura de esquerdas e para a política de esquerdas, cando diferenciaba entre polis e politique, entre policía e política, non? Entendemos que ese tipo de cuestións son a hora da política. que, desde logo, non deben someterse simplemente a unha situación de resolución policial. Entón, é hora da política, é hora do recoñecemento mutuo das partes e é hora, ademais, de ir a unha lóxica de cesión, como se dixo, e a unha lóxica de paz. En todo eso hai que lamentar, ademais, e quen fixo campaña en contra da paz. Falamos, por suposto, de Álvaro Uribe, alguén que vai pasar a historia pois, como digamos, coa dubidosa honra de ser alguén que gañou, que conquistou a continuidade da guerra, unha guerra que en contra, maioritariamente, nos lugares que máis a sufren, e a favor digamos, en contra do plebiscito naqueles lugares onde menos sufren esta guerra. Entón, hai que rematar tamén lembrando outros episodios semellantes, non? Como cando Kissinger tamén recibira o Premio Nobel da Paz. Ou tamén pensar en que este mesmo Álvaro Uribe no ano 2009 recibiu da alcaldesa de Cádiz a medalla pola liberdade. Eu creo que finalmente as cousas van encaixando, non? E, por suposto, nós estamos polo lado da paz sempre. Graciñas. Grazas, señor Lema. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Moi ben, queda aprobada a moción por unanimidade. Moción do Partido Popular relativa ao retraso do abono do convenio municipal co Circo de Artesáns. Señor Lorenzo. La Corporación Municipal de A Coruña, en pleno, acuerda por unanimidad instar a Xulio Ferreiro a, primero, proceder el abono urgente del convenio municipal con el Circo de Artesanos, que se encuentra en una situación límite, incluyendo la imposibilidad de pagar a sus empleados desde hace varios meses por el retraso de la del mismo. Segundo, proceder al pago con la mayor brevedad posible de todos los convenios incluidos en el anexo de subvenciones nominativas del presupuesto municipal, ante los problemas económicos ocasionados por la marea con que se encuentran los colectivos de esta ciudad. Moitas grazas, señor Lorenzo. Pode proceder á defensa da moción. Bueno, permítame, en primer lugar, señor alcalde, que salude a los representantes de los círculos de artesanos que están hoy aquí en este pleno, escuchando las proposiciones que estamos realizando los distintos partidos. Bien, usted, alcalde, los tiene ahí. Usted hace 2 semanas creo que se personó en el Círculo de Artesanos y ante la protesta ya formal realizada por el propio círculo ante el impago del convenio, usted en 2 semanas le prometió que ese pago iba a estar realizado. Usted le dio su palabra. Han pasado 2 semanas y este pago al día de hoy no se ha hecho. Entonces yo creo que usted tiene que darle una justicia a las personas de por qué ha faltado su palabra. Y yo ya le digo, no creo que sea usted el que falta su palabra, pero usted tiene que poner como alcalde de esta ciudad y dirige el gobierno municipal, tiene que tomar las decisiones que tenga que sean a cabo para que se lleven a cabo el cumplimiento sobre todo de su palabra y de los convenios. Como les recuerdo, el Círculo de Artesanos es una institución histórica en esta ciudad. más de 150 años y desde hace unos años recibe un convenio con el ayuntamiento, tiene un convenio con el ayuntamiento por un importe de 95.000 euros. Este convenio no es gratuito. La Círculo de Artesanos, como usted bien sabe, cede sus instalaciones para que se realicen actividades municipales. De hecho, en la propia página web del ayuntamiento, en la página de la Concejalía de Servicios Sociales, aparece como Centro Cívico Artesanos. Estos 95.000 euros les son muy necesarios porque ellos tienen personal que pagar y tienen personal que mantener. Ya le digo, estamos en el mes de octubre, hoy es 10 de octubre, creo recordar, y a día de hoy aún no han pagado la anualidad de este año, con lo cual están ellos sufriendo los pagos de todos que tiene el centro. Y uno de ellos es el pago de los trabajadores. Los trabajadores que nos encontramos, que llevan más de 6 meses sin cobrar por culpa de que el ayuntamiento no cumple con sus obligaciones. Y esto, de verdad que preocupa al Círculo de Artesanos, también preocupa a otras entidades. Son muchas las entidades de esta ciudad que a día de hoy, en el mes de octubre, y pese a haber pasado 10 meses, no han cobrado su convenio realizado con el ayuntamiento. Y todas ellas están dedicadas o destinadas a favorecer la vida de los ciudadanos. Aquí estamos hablando, usted decía que iba a ser el alcalde de todos los ciudadanos, que iba a ser el alcalde que iba a atender las necesidades de todos los ciudadanos, incluso el alcalde de los servicios sociales, pero vemos que esto no se está cumpliendo. Y ya digo, hay muchas instituciones, muchas asociaciones que no han cobrado a día de hoy el convenio, como puede ser los artesanos, la obra social de la banca, Al transporte sanitario, a la Asociación Antonio Noche, la convocatoria de subvenciones por importe de 120.000 euros a día de hoy no se ha resuelto, no han cobrado, el PEMAL, el chabolismo del que tanto hablan, a día de hoy, 10 meses después, no han cobrado ninguno de los alquileres, llevan 10 meses sin cobrar, los propios convenios de consejería y limpieza están sin licitar, se están pagando con reparos y ya no digamos el terreno del restaurante que le han reducido 150.000 euros. Estos son los servicios sociales de la ciudad y esto preocupa. Y le voy a decir una cosa, alcalde. Mire, hay muchos que se protestan, que vienen aquí a protestar y dan la cara porque no pueden más, ya no pueden más, ya no pueden sostener más si el ayuntamiento no cumple con su obligación. Pero hay muchas asociaciones que tienen miedo a protestar. Y eso me preocupa, la verdad que me preocupa porque te lo dicen, por favor, te vienen a contar que llevan sin cobrar muchos meses, que no pueden continuar con las actividades, muchas de ellas que son actividades sociosanitarias que ayudan a personas con dificultades, pero dicen, no queremos protestar públicamente por si nos quitan el convenio, por si nos rebajan el convenio. Y esto tiene que saberlo el alcalde de esta ciudad. Por otro lado, ya le digo, estamos en el mes de octubre. No han cobrado muchos de ellos, pero me preocupa también ya no solo este año, sino el próximo año, porque estamos en el mes de octubre y, como han dicho antes y han denunciado otros compañeros, a día de hoy no se está negociando el presupuesto. Entonces, señor alcalde, no queremos que pase como en la Esperemos que pasen como otras cosas que le echamos siempre las culpas a los demás y vamos luego a protestarle a un funcionario como quien va a una revisión de un examen. Señor alcalde, pónganse a trabajar. Pónganse a trabajar, porque nadie está reclamando lo que no es suyo, están reclamando lo que legítimamente les pertenece. Y ustedes, con su inoperancia, con su falta de capacidad de trabajo, con su falta de capacidad de gestión, están perjudicando seriamente los intereses de estas sociedades. Gracias por su atención. Gracias, señor Lorenzo. Si hai unha entidade que teña medo nesta cidade é porque están acostumbrados a outra cousa, non porque este goberno municipal este amenazando a ninguén. Eso vou a saltarme o turno de intervencións para deixalo claro. Estarán acostumbrados os últimos 5 anos nesta cidade, pero non ao que está facendo este goberno. Ten a palabra a señora Veira. Ben, pois, en primeiro lugar, desde o BNG tamén queríamos amosar a nosa preocupación, porque efectivamente hai moitas entidades sociais, sociosanitarias incluso, pendentes de cobrar os seus convenios, que actividades e servizos que ofrecen estas propias entidades están en risco e poden non chegar a producirse porque non están cobrando os seus convenios, e isto hai que dicilo, e se temos coñecemento diso, tamén é a nosa obriga aos membros da corporación de manifestalo. Entidades sociosanitarias que así llo teñen trasladado ao Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, algún erro hai aí, algo non funciona porque hai entidades que non están cobrando os seus convenios, os convenios recollidos no orzamento municipal, non? E no caso concreto do Círculo de Artesáns, pois si está en risco tamén, si tamén está a piques de pechar as súas portas cos servizos e coas actividades que ofrece, pois evidentemente haberá que actuar e actuar con urxencia, non? E efectivamente eu tamén comparto algo que dixo o señor Lorenzo, e é que unha das consecuencias de que se teña, esperemos que non, que se prorrogue o orzamento deste ano ao ano 2017 vai ser este, o tema dos convenios nominativos. Polo tanto, eu creo que temos que poñernos xa a negociar o orzamento canto antes para que non aconteza o acontecido precisamente o ano pasado e non vernos pois a estas alturas e non verse as asociacións coa auga ao pescozo. Nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Señora Longueira. Gracias. Pues siento estar también en la misma línea que los compañeros que me precedieron. Y es que es así, al final hay una asociación que cumple unas funciones nada desdeñables. Hay un índice de población muy envejecida, por ejemplo, que se atiende como centro cívico en el Círculo de Artesanos, presta unos servicios a este ayuntamiento desde, los típicos de tai chi, yoga, pilates, toda esta serie de acciones que a veces uno puede mirarlas desde un punto de vista frívolo, pero que en cualquier caso forman parte del envejecimiento activo de una sociedad que tiene un tejido asociativo y que participa y de que hace que las personas se sientan mejor. Eso que tanto se da en común. Eso hace un centro cívico y eso hacen las prestaciones que se tienen conveniadas con el Círculo de Artesanos. Y aquí, yo siento decirlo, aquí no es una cuestión de consensuar, participar, escuchar, que lo llevamos oyendo en este pleno y que estoy totalmente de acuerdo. Aquí es una cuestión de ejecutar. de gestionar. No hay otra. Y el gestionar no es simplemente que puedan decir es que no hay suficiente funcionariado, es que le echamos horas. No, no, gestionar es estas personas no cobran un convenio por una prestación de servicios, tienen que cobrar. Hay una junta de gobierno del 9 de septiembre donde se aprueban a esta entidad y a otras muchas. Entonces, no hay pero que valga. Es seguir el expediente, machacar y machacar hasta que el expediente esté en curso y hasta que uno se dé cuenta de que el dinero está ingresado en tesorería y que se le abona en la cuenta. No hay más. Aquí no hay ideología, ni hay ningún tipo de consensuar, nada. Esto es gestión pura encima de los temas. Y es verdad que no solamente el círculo de artesanos, es absolutamente verdad. Y es un clamor a estas alturas del mandato. Poco más hay que decir, es que lo sabemos todos. Ya ha pasado el año de gracia, ya estamos en los últimos meses del año 2016 y no hay más. Es decir, hay un en los temas que es flagrante, que no hay nada que decir sobre esto. Y yo lo siento mucho, pero es así. En el caso de Escuela de Artesanos, no solamente por las actividades, sí es verdad que hay algo todavía más grave, que es personal que no puede cobrar porque depende de este convenio. Y esto es dolorosísimo. En el caso de otras asociaciones que tienen la cuestión sociosanitaria, hay muchas actividades vinculadas a la salud que no las pueden ejercer porque no está el convenio. Es decir, se mire por donde se mire, estamos de alguna manera impidiendo la vida de algunas personas de esta ciudad. Con lo cual, yo creo que la credibilidad de un gobierno, la credibilidad de un ayuntamiento gana en estos temas. Cuando uno dice se lo voy a solucionar, es que se lo voy a solucionar. Y si para eso hay que estar encima de los temas, hombre, yo no digo las 24 horas para no decir tonterías, pero si hay que estar 12 horas encima del tema, se está 12 horas encima del tema. Esto es la opinión del Grupo Socialista, con lo cual yo rogaría, por favor, a quien compete, porque yo no sé si esto es competencia de Justicia Social o de la Concejalía de Igualdad, que por favor se solucione y se gestione, porque es lo único que hay que hacer. Y otra cosita, con respecto a la paz en Colombia, tiene usted toda la razón. Aquí traemos temas por un lado, por el otro, por el este y por el oeste, que corresponden a lo particular. Pero también es verdad que a veces el no incidir sobre estos temas hace que su partido, cuando gobierna, se olvide de la cooperación internacional y de que existe gente poco favorecida. Así que, dicho lo cual, yo creo que nunca está de más recordar este tipo de cosas. Y nada más. Moitas grazas, señora Longueira. Señora Camián. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Dende logo, o que sí é un clamor é asistir hoxe aquí ás barbaridades que se están dicindo, non? Se leva facendo con este convenio do Círculo de Artesanos un uso partidista xa dende hai varios meses. Sabe a propia entidade e o saben as que cando vostedes en xullo deste mesmo ano dicían que se debía ao convenio de 2015, era literalmente falso, e xa solo por eso deberían de sentir vergoña por enganar as nosas veciñas. Pero ben, hoxe imos informar, porque nos sí creemos na transparencia e sí creemos en dar información e en saírnos desa manipulación na que vostedes están tan acostumados. E ademais, moi facilmente podemos saír desta manipulación, únicamente acreditando con datas e con datos, que é o que imos facer hoxe aquí. E, dende logo, vostedes, que son os señores e as señoras do Partido Popular, sempre presumen tantísimo da súa boa xestión, dende logo deberían coñecer cal é a tramitación dun convenio nominativo. Deberían coñecela, pero é igual, ímoslle explicar nós, os novatos e as novatas, como se xestiona, por se acaso esqueceron nun ano. Ben, imos comezar cos antecedentes deste convenio. Este convenio se remonta ao ano 1999, foi asinado polo señor alcalde Paco Vázquez. Era un convenio de colaboración con esta entidade á cal se lle abonaba un importe de 10 millóns de pesetas. E se lle abonaba basicamente por unha simple razón, porque a entidade, sabendo o valor que ten na nosa cidade, se atopou nunha situación de quebra económica. Ese foi o principal motivo. E dende 1999 ata a data actual, con gobernos sucesivos do Partido Socialista e do Partido Popular, nunca se atopou unha solución. A intervención nun momento determinado dixo que a forma de pago non podía continuar sendo a Vostedes, dende o Partido Popular, no 2014 cambiaron esta forma de pago. E vostedes, señor Lorenzo, asinou este convenio no 2014. E vostedes, no goberno municipal, cando estaban no 2015, xaneiro, febreiro, marzo, abril, maio, non abonaron. Poden explicar por que non abonaron ese convenio nominativo? En 5 meses. Poden explicar? Ben, ímoslle dicir que ese convenio xa tramitou a Marea Atlántica, con orzamento ese ano aprobado por vostedes. Tramitámolo e abonámolo no mes de outubro, o mesmo que vamos a facer este ano, tamén abonalo no mes de outubro. E, dende logo, bueno, sí que nos gustaría explicar como foi a tramitación deste ano do 2016 para que poidan coñecer as socias que hoxe están aquí, non? A entidade presentou a solicitude o día 9 de xuño. Despois de bastantes requerimentos por parte desta concellería, se puido xustificar o convenio de 2015 en data 14 de xuño. Posteriormente, grazas á Concellería de Xustiza Social se conseguiu certificar atoparse o día na Seguridade Social e a data actual xa está asinado o convenio e está en contabilidade para que se efectúe ese pago, que, insisto, este ano, estando con orzamentos prorrogados, contando con menos tempo, se vai abonar exactamente no mes que o ano anterior, que no 2015, menos tempo e máis rápido, neste mesmo mes, cumprindo efectivamente a nosa palabra, porque ademais lles vou indicar unha cuestión. Este convenio Círculo de Artesáns, igual que os convenios co resto de entidades sociais, teñen para nós prioridade, a máxima prioridade, e proba delo é que neste mes vai estar abonado. máis nada, grazas. Moi ben, moitas grazas. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. A moción. Moción do Partido Popular relativa ao IBI. Señora Gallego. La Corporación Municipal de A Coruña en pleno acuerda por unanimidad instar a Xulio Ferreiro a, primero, aplicar al IBI urbano para 2017 vigente en las ordenanzas fiscales de 2011, es decir, el 0,541 en lugar del 0,6 aprobado por la Marea para este año, al negarse a reducir en un 10% el impuesto de bienes inmuebles a todos los coruñeses, tal y como permite la normativa actual, al no tener vigencia el Real Decreto que obligaba a un mínimo del 0,6 de manera excepcional y transitoria. 2. Volver al tipo impositivo del 0,6 en el IBI para puertos comerciales para no gravar a una actividad dinamizadora de la economía y generadora de empleo en lugar del incremento al 1,3 aprobado por la Marea para este año, más del doble del anterior. Y 3. Rectificar de nuevo el periodo de cobro del impuesto de bienes inmuebles IBI para que sea desde el 15 de septiembre hasta el 5 de diciembre para el año 2017, ya que en caso contrario los coruñeses pagarán en 6 meses dos recibos de este impuesto y siguientes. Marcho. Moitas gracias. Pode proceder a ler a exposición de motivos. Bueno, antes me gustaría un par de cuestiones. Una, prioridad máxima a los convenios, se incluyeron con una enmienda del Partido Popular, la mayoría que dejaban a más de 80 entidades sin convenio o con menos cantidad de años anteriores. Otra cuestión a la señora Delso. 14 pilotos tenía Smart City. 14 pilotos, que 2 no estuviesen ejecutados en junio, por favor, terminaba el plazo en diciembre para justificar. Supongo que 2 pilotos los habrán terminado porque ya estaban en marcha. Y luego, que haga algo de autocrítica, porque le debería caer la cara de vergüenza. Hablar de decencia, de honestidad, de tal. Mire, a honestidad y a decentes no nos van a ganar ustedes. Se lo digo una única vez a este grupo municipal, ninguno de ustedes. Y se lo digo así de claro, más alto si quiere también. Bueno, a mí me gustaría pedir que volviéramos se perdieron un suspenso en una catedral, señora Delso, responsabilidad suya y del alcalde. Bueno, a la cuestión del IBI, que tampoco es una cuestión menor. El Grupo Popular propone por enésima vez una propuesta de reducción de impuestos para todos los coruñeses que fue rechazada por la Marea y el Partido Socialista otras tantas veces, que prefirieron aprobar una subida encubierta de casi 8 millones para este año y 32 para el mandato. En el pasado pleno de septiembre se negaron a aprobar esta moción argumentando que tenía un interés electoralista y al día siguiente el portavoz socialista decía que el tiempo para negociar las ordenanzas fiscales estaba al límite. Ya estamos en octubre, el límite ya ha pasado. Es el momento de negociar las ordenanzas. Como sabemos que no nos van a llamar para negociarlas, pues ya les pedimos desde hoy y aquí de nuevo que no castiguen a los coruñeses con un impuestazo por segundo año consecutivo. Bajen el IBI un 10%. En las ordenanzas fiscales para 2016 ya se podía Coeficiente del IBI de 2011, un 10% menos. Pero ustedes les negaron a los coruñeses esta rebaja fiscal. No deberíamos pagar ese 10% a mayores por segundo año consecutivo. Lo que toca ahora es bajar impuestos y están convirtiendo una medida transitoria y excepcional en permanente y habitual. Puso para este año bajar una media de 36 euros el recibo del IBI. Votaron en contra a pesar de que en Ferrol y en Santiago aprobaron para 2016 una bajada del IBI del 4,5% y del 5,5%, por lo que A Coruña es en este año la única ciudad de la provincia donde no lo han bajado. Rectifiquen, toca bajar impuestos porque además no ejecutan. Puede bajar el IBI sin problema, porque les sobra el dinero del presupuesto y hasta se permiten el lujo de elaborar de forma chapucera documentos como el EIDUS, aun sabiendo que ponían en peligro fondos europeos porque estaban advertidos. Y se lo repito, algo inédito en esta ciudad. Respecto al IBI del puerto, el BICES, vuelvan al coeficiente de 2015, no agredan a uno de los mayores generadores de empleo de la ciudad. La Marea y el PSOE aprobaron gravar a 52 empresas con un incremento medio de 18.000 euros a cada una, por lo que ponen en riesgo a un sector muy importante. Ahora dirán que tienen una sentencia que dice que la subida es legal. Que sea legal no quiere decir que sea justo. Este impuestazo no lo es. Y rectifique también el calendario fiscal. La Marea también aprobó sin consultar a los ciudadanos, a pesar de sus promesas de diálogo y participación, adelantar el pago del IBI al mes de mayo a partir del próximo año, perjudicando gravemente a los coruñeses, porque en 6 meses 2 recibos de este impuesto. Su intención era hacerlo ya este año. Sí. Su intención era hacerlo ya este año, pero tuvieron que rectificar ante la presión ciudadana, por lo que procede que rectifiquen de nuevo y no apliquen la modificación del calendario para el año 2017. Bajen el IBI el 10%, eliminen la subida del impuesto para las empresas del puerto y mantengan el calendario fiscal para no pagar en 6 meses 2 recibos del IBI. Eso es justicia fiscal. Agora sí, moitas gracias. Paso a palabra á señora Aveiro do Bloque Nacionalista. Ben, xustiza fiscal, a do diñeiro negro, etcétera, etcétera. Xustiza fiscal. Ben, no que ten a ver con esta moción en concreto, porque realmente non me gusta cando nos imos a outras cuestións, impuestazo. Impuestazo foi o que fixo o Partido Popular taxa da auga a un ben de primeira necesidade a todas as coruñesas e os coruñeses. A todas as coruñesas e os coruñeses. Eso sí que foi un impostazo. Xa dixen na última vez que trouxeron isto á plena que isto, o tema da subida e da baixada de impostos é unha cuestión que se dá moito a demagoxia, non? Efectivamente, o Partido Popular sempre aposta, ou di que aposta pola baixada de impostos, pero os impostos hai que pagalos, e hai que pagalos para soster o público, e para soster o que é de todas e de todos. Polo tanto, estou, xa o dixen no último pleno, bastante farta da demagoxia no que ten a ver aumento de impostos. Os impostos hai que pagalos de acordo coa capacidade económica de cada quen. Iso é xustiza fiscal e non é o que acontece hoxe en día nin no Estado español nin en Galiza. Vale? Porque os impostos que se suben normalmente e que sube o Partido Popular, súbellos a todo o mundo. Podemos falar do IVA e podemos falar de outros impostos, non? Polo tanto, bueno, máis que farta desta demagoxia. E logo, traen vostedes outra vez aquí o tema, efectivamente, do imposto do IBI, que o subiron vostedes, hai que recordarllo. Traen vostedes outra vez o tema do porto, que lle recordamos, nos lle criticamos e, polo tanto, non imos estar a favor desta moción, porque vostedes lle baixaron o IBI ás empresas do Porto, a todas as empresas do Porto, independentemente da actividade económica que tiveran, non como agora, que se prioriza aquelas que teñen unha actividade marítimo. E traen tamén o tema de rectificar o período de cobro do imposto de bens inmobles. Ben, ademais de que non está aprobado o calendario fiscal de 2017, aquí acordouse que en 2017 efectivamente se adiantaría o IBI. Pero tamén se acordou que aquí había que facer unha campaña para informar a todo o mundo da posibilidade de fraccionar o IBI e da posibilidade que, ademais, o fraccionamento supoñía un desconto tamén no pagamento dese IBI. Eso é o que me preocupa a min agora, que si se está facendo. A campaña necesaria para que todo o mundo saiba que pode fraccionar o IBI, que o pode pagar de maneira pois máis sinxela, con menos esforzo, digamos, e eu creo que non se está facendo esa campaña, e é algo que preguntei se non me equivoco, na comisión de participación, e eu creo que, bueno, que é máis que importante, non? Que se aproveite todo aquel organismo ou órgano participativo que teña o goberno municipal e todo cuanto acto público teña para efectivamente publicitar este fraccionamento, publicitar este desconto cando se fai uso deste fraccionamento e posibilitar efectivamente que todo o mundo pois poida ter acceso a el, porque non foi o que se fixo o ano pasado, non? E bueno, e chegado o momento, pois xa falaremos, nada máis. Moitas grazas, señora García. Grazas, señor alcalde. Mire, señora Gallego, de justicia social, usted, de justicia fiscal, usted, desde el punto de vista técnico, no es la más apropiada para hablar. La arquitectura tributaria en el ámbito municipal es un instrumento vital para transformar la sociedad. Planteamientos como los de ustedes, por reiterativos, son pesados e erróneos y además no aplican una transformación de la tributación de carácter ni progresivo ni regresivo. Lo hacen con carácter lineal, no va a ningún sitio. Mire, ustedes hace 5 años ganaron elecciones diciendo que bajaban impuestos, cuando lo subieron. Durante el periodo en que estuvieron en el gobierno siguieron subiendo impuestos y Montoro les facilitó en los gobiernos municipales aplicar unas tasas impositivas que les permitieran alegrías tributarias prácticamente sin límite, con una justificación de una estabilidad fiscal. Cuando perdieron los ayuntamientos, Montoro volvió a cambiar la normativa y ustedes se están agarrando a un mantra que es falso, que es del el impuestazo o la subida de la tasa del IBI. Mire, el IBI en esta ciudad no se subió, se mantuvo. Y no por repetir más veces una cosa que no es cierta, lo va a ser. El IBI se mantuvo, se lo repito. Ahora bien, ya le apunto que desde el Grupo Municipal Socialista no vemos con malos ojos que haya aplicativos redistributivos en el concepto del IBI que ayude a aquellos que menos tienen. El IBI es un impuesto muy particular de las familias, es en muchas ocasiones el único bien que tienen y les produce un asfixio, una preocupación tributaria muy elevada. Hay, en este caso, una inexistencia de una responsabilidad social con el nivel de renta de las familias en esta ciudad por el concepto de IBI que a nosotros nos gustaría. Apuntan ustedes en su moción, además, que el Gobierno municipal de la Marea va a anticipar el IBI para el 2017. Nosotros desconocemos si lo va a hacer. Desde luego lo anunció ahí atrás, pero todavía no ha dado los pasos y mecanismos necesarios para hacerlo. También sabe usted que este pleno no es competente sobre el particular. Sí que es competente para alzar la voz y poner en conocimiento de la opinión pública lo que está pasando, pero no es responsabilidad de este pleno el parar este modificativo. Nosotros no estamos de acuerdo con que se adelante el IBI para el 2017. Todavía no conocemos las dadas que desde Tesorería se dan para este hecho. Desde luego que les facilita mucho la vida, pero viene siendo así esto desde décadas. Desde luego nosotros, hasta que se nos explique esto mucho mejor, no lo vemos tampoco. Y en cuanto al impuesto, a la subida del IBI para nosotros en el 2016 acordamos con el Gobierno municipal establecer una subida del IBI hasta el 1,3 con un condicionante, que era aplicar el 70% de la subida, cerca de 700.000 euros, a un fin concreto. Ese fin concreto todavía no se ha aplicado. Nosotros estamos esperando que se diga a dónde fue el dinero y con qué propósito para lo que nosotros acordamos con ustedes para darles el voto afirmativo, que era proyectos de promoción del puerto vinculados con la actividad portuaria y también con la transatlántica. Desde luego, nosotros en la ejecución presupuestaria del 2016 no encontramos esos 700.000 euros con este fin. De tal manera que el compromiso para esa subida que asumieron ustedes con nosotros no se está cumpliendo. Le queda poco tiempo para hacerlo y desconocemos si tiene margen de maniobra sobre el particular. Ya se me acabó el tiempo. El señor Gallego, Vaya rematando, señor García. Sí, a nosotros nos gustaría, pero va a ser muy difícil, que ustedes no hicieran política de salón con el tema tributario. Es un tema muy sensible y no se trata de subir o de bajar impuestos, se trata de tener una arquitectura tributaria que le dé sostenibilidad a los presupuestos y que tienda a la justicia social, no que haga una tabla rasa y le aplique unas subidas lineales a los impuestos indirectos a todos los ciudadanos independientemente de lo que ganen. Ese tipo de modificativos fiscales no va con el Partido Socialista ni lo irá nunca. En cualquier caso, con algunos de los planteamientos que hacen en la moción estamos de acuerdo, ya veremos lo que pasa en las próximas semanas sobre el particular y no le podemos decir más sobre la misma. Esto es todo, gracias. Moitas grazas, señor García. Señora Bieito. Me parece que non hai unanimidade neste sentido e que ademais teñen a cara de volver a presentar esta moción por enésima vez. É que non o entendo, de verdade que non o entendo. Non ten ben claro que os conceptos de progresividade e redistribución na política fiscal non son os que vostedes pretenden. A baixada que vostedes pretenden é que ni siquiera é verdade. Foron vostedes quenes baixaron, quenes subiron os impostos e quenes subiron o IBI tanto no Estado como no Concello. E ahora pretenden, despois de subilo, que nós os baixemos. Nós os mantivemos, eso foi o que fixemos o ano pasado. Os mantivemos no IBI e, máis ben, os baixamos para todos aqueles supostos onde había dificultades, risco de exclusión social, e aí foi donde estendimos os beneficios fiscais. Preveímos tamén o plan de pago personalizado. O plan de pago personalizado que o que pretende é dar facilidades precisamente de pago personalizado que do que iniciaremos, do que reanudaremos a campaña nestas semanas. Como está preguntando a señora Avea Veira, efectivamente, ese plan de pago personalizado que o PP non lle interesou poñer en marcha. Ese plan de pago personalizado que permite pagar hasta en 6 veces a tributos locais e que incluso prevé unha bonificación do 3%. E sí, traeremos a tempo a nosa proposta de ordenanzas fiscais. A traeremos a tempo e xa a temos elaborada e xa pasamos xa e dimos os primeiros pasos ao Partido Socialista e tamén ao Bloque. Seguiremos nesa liña e afondando sobre todo nesa redistribución e nesa xustiza, non na xustiza fiscal que vostedes pretenden, a de amnistías fiscais, a de rebaixa de impostos aos amigos e as subidas despois generalizadas a quen máis o sufre e menos ten que pagar impostos. Esta proposta vai a ter como principais liñas esa extensión dos beneficios fiscais, introducindo criterios de renda donde sexa posible. Trasladaremos da tasa de auga eses beneficios fiscais á tasa do lixo e a todas as fiscais que o prevean así e donde isto sexa posible en base á normativa estatal, así como medidas tamén de carácter de estímulo de actividade económica. Igualmente pensamos que o acceso a instalaciones públicas e servizos públicos municipales merece tamén conta e preveremos tamén unha rebaixa na entrada aos museos científicos e tamén flexibilizaremos as tasas de utilización dos centros cívicos. Todo isto tamén ten como finalidade esa xustiza redistributiva que vostedes non saben nin o que é. Tal, levar a cabo e estender as liñas que xa iniciamos o ano pasado, e estes criterios son os que ten que defender un goberno que defenda os intereses da maioría, non os dunha minoría como vostedes sempre defenden e pretenden seguir defendendo, presentando por enésima vez aquí esta moción. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señora Bieito. Procedemos á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos a favor da moción. Señor Canaval non vota a favor da moción ou sí? Sí. Ben, votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a moción. Moción da Marea Atlántica relativa á situación do Corpo Nacional de Policía na cidade. Ten a palabra a señora Fraga. Grazas. A Marea Atlántica. Seguintes acordos. En primeiro lugar, felicitar ao Corpo de Policía Local da Coruña e aos seus axentes pola labor cotiá que desenvolven, máis alá do cumprimento das súas funcións estritas, ao supliren a infradotación do Corpo Nacional de Policía na nosa cidade e trasladar a mesma aos funcionarios e funcionarias das restantes forzas e corpos de seguridade do Estado que levan a cabo a súa función a pesar dos numerosos recortes producidos no seu ámbito. En segundo lugar, solicitar ao Ministerio do Interior, a través da Delegación do Goberno de Galicia, que se proceda a dotar a plantilla do CNP da cidade da Coruña dos efectivos necesarios para cumplir coas súas funcións ordinarias, sen mermas de calidade que deriven nunha insuficiencia na prestación dos servicios e, polo tanto, veciños e veciñas. máis concretamente, que se reabra a oficina de denuncias de Méndez Núñez en horario nocturno e as fins de semana, co obxecto de facilitar aos cidadáns e cidadás a denuncia dos delitos dos que sexan obxecto que se amplíe o horario de atención ao público da UFAM para permitir ás vítimas de violencia de xénero e de violencia intrafamiliar ter acceso a especializado, que se doten as brigadas especializadas dos efectivos necesarios para poder cumplir coas súas funcións ordinarias de atención á cidadanía e, en terceiro lugar, dar traslado deste acordo ao Ministerio do Interior, ao delegado do Goberno en Galicia e ao xefe accidental da Policía Local da Coruña. Moi ben, ten a palabra para a defensa da moción. Que apago. Ben, presentamos esta moción sobre todo, bueno, pois polo empeño que teñen determinados grupos neste concello en que a Policía Municipal da Coruña asuma competencias que non lle son propias e que aínda así realiza e apoian a súa realización. Tamén polo empeño en que teñen, sobre todo os membros do Partido Popular, en usar o medo como ferramenta de ataque a este goberno municipal. E todo isto ten unhas consecuencias con respecto aos servicios que se ofrecen que queremos aclarar, non? Como queremos que deixen de repetir eses mantras, non? Como agora o do IBI, ou da seguridade, e como son vostedes tamén responsables, ou o seu grupo, ou o seu partido político, de consecuencias que temos agora, que estamos sufrindo a día de hoxe na cidade. As decisións en materia de función pública e de reposición de plantillas tomadas durante os últimos anos polo Goberno de España, en concreto polo presidido esas consecuencias que nos afectan no día a día as persoas na correcta prestación de servicios públicos por parte das diferentes administracións. Non hai máis que ver como está a día de hoxe a sanidade pública, a educación pública ou as administracións locais a quen pretenden afogar, non? Coa súa legislación. Minoran a calidade do seu funcionamento e repercuten directamente nos goces dos dereitos constitucionalmente recoñecidos polas persoas que habitamos as cidades. Esta carencia de servicios que teñen esas consecuencias xa nomeadas e que agora recordaremos, veces, o cual é un despropósito, en man da vontade dos funcionarios e funcionarias que fan máis alá das súas funcións traballo que non lles é nin recoñecido, nin forma parte das súas funcións. As competencias en materias de seguridade cidadá corresponden, como ben é sabido, e se non llo lembramos, ao Ministerio do Interior cidade do Corpo Nacional de Policía, tendo a Policía Local, e quero que lles quede claro, por se acaso non o sabían, aínda que creo que sí que o saben, non? Pero utilizan como arma arroxadiza, un labor de colaborador ou de auxiliar, algo que fan con vontade e co traballo do bon facer que hoxe queremos tamén felicitar. Temos os informes dos sindicatos policiais que veñen poñendo de manifesto a precariedade da situación da plantilla do Corpo Nacional de Policía con un déficit do 15%. Nos últimos 4 anos a taxa de reposición da plantilla na Coruña é practicamente nula e aínda así vostedes se empeñan en pensar que somos nós os responsables da falta de seguridade si existe nesta cidade, que, insisto, é un mantra que repiten para asustar a veciñanza e atacar o goberno da Marea Atlántica. As consecuencias que se derivan desta situación son o peche da oficina de denuncias dos Xardíns de Méndez Núñez en horario nocturno e fins de semana. A xente que sufre un delito en eses horarios ten que ir a denunciar á oficina de Lonzas. A operativa de atención á familia e ás mulleres que atende a víctimas de delitos de violencia de xénero e violencia intrafamiliar tamén está actualmente operativa solo en horario de mañán. Non podemos ser maltratadas, como ben está claro, en outros horarios, non? E non teremos a donde acudir. A Policía Local da Coruña está facendo un esforzo en axudar e en colaborar con que estas cousas teñan a toda a súa colaboración, como temos comprobado nos últimos tempos gracias á colaboración deste corpo municipal, ao que agradecemos o seu traballo, en labores pois como o que aconteceu hai un par de semanas, no que lle salvan a vida a mulleres que van a ser agredidas con posibles. Situacións moi graves, non? Como aconteceu en Catro Camiños hai un par de semanas, e se non é pola intervención da Policía Local, pois teríamos un problema. Agradecer, polo tanto, ao corpo da Policía Local que deixen de utilizar eses mantras para atacarnos, porque as consecuencias deses mantras son simplemente a política do medo, algo que están vostedes moi acostumbrados desde hai moitos anos, asustar con que viene el lobo, cando realmente a cousa non é así, e en todo caso teñen vostedes como partido político moitísima responsabilidade en esto, que teñen o goberno central e o goberno autonómico nas súas mans. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Veira. Sí, eu quería centrarme especialmente nunha cuestión que se recolle nesta moción, que efectivamente que queda sin recursos, non, a Brigada Operativa de Atención Familiar e á Muller, non? Os recortes que está sufrindo en especial este operativo. E recordo tamén que neste salón de plenos o representante do Partido Popular, o señor Lorenzo, cando aquí o BNG trouxo unha moción para falar do feminicidio, dicía que o Partido Popular non apoiaría esa moción porque dicía que o feminicidio só acontecía cando o Estado digamos, non evitaba este tipo de crimes. Pois ben, eu non sei a que entende o señor Lorenzo e que entende o Partido Popular que é feminicidio cando acontecen estas cuestións desde a propia Administración do Estado e cando é a propia Administración do Estado a que deixa as mulleres sen protección. Non é a primeira vez que falamos disto, de como se deixa as mulleres sen protección no Estado español por parte da Administración do Estado, non? Neste caso é con estas brigadas de atención á familia e á muller, non? Eu creo que merece unha rectificación esta política de recortes e que se debe de facer con urxencia, efectivamente, pois, para evitar os crimes que acontecen pois todos os días no Estado español, que acontecen en Galiza e que comprobamos pois en todos os plenos da nosa corporación, porque en todos os plenos temos que guardar minutos de silencio porque hai mulleres asasinadas por causa de ser mulleres, precisamente, non? Entón, bueno, quixera que non se diluíse esta cuestión dentro da moción, non? E quixera tamén apuntar outra cuestión, non? Porque se fai pois unha loubanza ao corpo da policía local e as forzas e corpos do Estado, porque levan a cabo a súa función a pesar dos numerosos recortes producidos no seu ámbito. Eu quixera estendelo a todo o funcionariado municipal e a todo o funcionariado que en xeral traballa moito máis a pesar dos recortes e a pesar dos seus recortes salariais, das súas etcétera, etcétera, non? E quixera simplemente facer extensivo ese agradecemento e ese apoio nada máis. Moitas grazas, señora Veira. Polo Grupo Socialista, señor Dapena. Gracias, señor alcalde. El grupo político que constituye el gobierno local trae a pleno una moción por la que pretenden obtener las políticas de la corporación municipal a fin de reclamar al Gobierno central que restituya en nuestra ciudad los horarios hasta ahora vigentes en dos servicios específicos de seguridad ciudadana gestionados por la Policía Nacional. En concreto, viene referida la moción a la Brigada Operativa de Atención a la Familia y la Mujer, así como a la Oficina de Denuncias y Atención a la Ciudadanía. En modo alguno nos alegramos de que se haya producido los recortes que determinan el nacimiento de esta moción. No nos alegramos, pero sí nos alegramos de dos aspectos. Que desde la Marea se atrevan a hablar de la seguridad ciudadana sin prejuicios, sin complejos y sin apriorismos, y principalmente que se den cuenta de que el respaldo del Pleno, la unidad de acción mayoritaria, no el rodillo de la minoría, es lo mejor para que la alcance sus objetivos. Cuando en el pleno del pasado mes de junio, desde el Grupo Municipal Socialista, formulamos una pregunta oral en materia de seguridad ciudadana, remarcamos con insistencia que no se planteaba ese tema en el pleno desde una perspectiva alarmista o con afán de alarmismo. Reproche que recibimos desde las filas de la Marea. Y no queremos pensar que sean ustedes los